Aquí telo todo. Boas tardes. Este próximo domingo os cidadás estamos chamados a elixir democráticamente os nosos representantes nos concellos, os que nos van a representar durante os próximos 4 anos. En Tui tenemos dereito a voto case 10.900 persoas, que elixiremos os 17 concelleiros que conformarán a Corporación Municipal nos próximos 4 anos, como dicíamos. 6 partidos políticos concorren a estas eleccións municipais na cidade. E hoxe aquí, na Radio Municipal de Tui, imos a celebrar un debate con motivo desta cita electoral. Antes de nada, dar as grazas aos candidatos e a candidata e aos partidos por aceptar a nosa invitación para participar neste debate radiofónico. Saudamos a José Ángel Fernández Rodríguez, do Partido Popular. Boa tarde. Hola, boa tarde. Está tamén connosco Enrique Cabaleiro González, do Partido Socialista. Boa tarde. Hola, boa tarde. Acompáñanos tamén Carlos Vázquez Padín, de Converxencia 21. Boa tarde. Boa tarde. Igualmente, Carmen Núñez Méndez, do Bloque Nacionalista Galego. Boa tarde. Hola, boa tarde. Está connosco tamén Juan Miguel Dizguedes, de Ciudadanos. Boa tarde. Boa tarde. E igualmente Laureano Alonso Álvarez, de Marea. Boa tarde. Como dicíamos, moitísimas grazas a todos por estar presente aquí. O tempo que temos previsto para este debate de 2 horas, buscamos que sexa un debate de ideas dinámico, non unha simple repetición dos programas electorais de cada partido. A orde de intervención establecida para a exposición inicial dos temas que se van a ir propondo por parte do meu compañeiro José Font. Boas tardes tamén. Vamos a comezar por En Marea, Ciudadanos, Bloque Nacionalista Galego, Converxencia 21, Partido Socialista e Partido Popular. E irá rotando esa orde en cada pregunta. Empezaremos con unha exposición inicial de minuto e medio por cada un dos candidatos do tema ou da pregunta proposta. Despois daremos paso xa ao debate. Temos que decir, ademais, que este debate está sendo retransmitido a través da nosa sintonía no 107.4, tamén nos poden seguir por internet e, ademais, nos poden seguir en streaming no Facebook da Radio Municipal de Tui. Comezamos, por tanto, este debate. José, cando queiras. Gracias, Betty. Gracias de novo a todos por estar aquí. Gracias a todos vostedes por seguirnos a través da radio ou a través do Facebook. O adiantaba a miña compañeira, pretendemos que sexa un debate de ideas, un pouco máis que enumerar simplemente o que cada partido aporta no seu programa, xa coñecido a través dos propios programas e dos mítines, e que se xenere debate. Vamos a intentalo. Eu pretendo pasar absolutamente desapercibido e simplemente convertirme casi nun cronómetro humano para avisarlles de cando se cumpre o seu tempo pouco máis. Confío que vai a ser así. Cando preparábamos isto, pensábamos, bueno, cal sería a primeira cuestión. Eu creo que a primeira cuestión decidimos que fora esta porque, no fondo, encerra tamén moitas outras, non? A pregunta é, en opinión de cada un dos líderes dos grupos que están aquí, cal é o principal problema que ten Tui neste momento? Se hai que elixir un, hai moitos, e hai moitas cousas boas tamén, pero hai moitos problemas. Se hai que elixir un, cal é o principal problema que cada unha das forzas políticas considera que ten Tui neste momento? E, sobre todo, bueno, cal sería a solución que lle buscarían? Comenzamos, neste caso, o primeiro en intervir vai ser Laureano Alonso, de En Marea. Señor Alonso, vostede dirá. Nos En Marea ten a sorte de poder gobernar, evidentemente, para calquera da cidade de Tui, polo que nós estamos na rúa e palpamos o ambiente e as queixas que hai da cidadanía. Creemos que o maior problema é o abandono e a deixadez, non? A falta de mantemento e de limpeza tanto de parques e xardíns como de mobiliario urbano. A limpeza viaria creo que é esencial, o mantemento de, por exemplo, farolas ou elementos que forman parte da vida cotiá de todos os cidadáns, non? Creemos que nestes momentos non existe ningún tipo de planificación, nin hai previsión para acometer este tipo de mantementos, vivimos a diario. Os traballadores, por exemplo, da liña 1 do Plan Concellos empezan este ano outra vez con un retraso de 2 meses, e iso, como xa aconteceu no ano 2018, vai a supoñer que a limpeza viaria se debe con moitísimo retraso e que teña que pasar como ano pasado, que hubo que contratar unha empresa privada para poder levar a cabo a limpeza das beiras rúas, non? Eu creo que
aquí hai uns responsables, e os responsables neste caso pois é o goberno que hai en coalición, un goberno que lidera o señor Padín de Converxencia 21, pero no que están integrados dous partidos máis, como son Ciudadanos Tudenses e tamén o Partido Popular. Por lo tanto, eu creo que esta é unha cuestión que teñen que explicar os membros do Partido Popular de Tui, o candidato do Partido Popular, e tamén o candidato de Converxencia 21, que son os que nestes momentos sosteñen o goberno e que entre eles teñen que arranxar estes problemas que non dan arranxado, que xa non arranxaron no ano pasado, e creo que a solución, se nos gobernamos, é un plan de traballo urxente e planificar correctamente, axeitadamente os mantementos. Como ve, minuto e medio dá para o que dá. Juan Miguel Lízguedes, de Ciudadanos, cal é o principal problema que ten Tui neste momento, o seu entender, e cal sería a solución que propoñen? Para nosotros, el principal problema que tiene en estos momentos el concello y la ciudad en particular es la falta de aparcamiento. Es lamentable que a estas alturas, en el año 2019, pues después de aprobarse el Plan General en el 2011, todavía no tengamos un aparcamiento definido y definitivo en la ciudad. Y desde un punto de vista estético y desde un punto de vista de una ciudad actual y moderna, el tener que utilizar fincas privadas y sin decoro ninguno, sin ningún acondicionamiento, pues realmente es lamentable y es triste para nuestra ciudad, pero es la solución provisional que tiene nuestra ciudad. La gente tiene que buscar huecos donde aparcar. Menos mal que los propietarios de solares y de fincas ceden ese uso y por tanto se aprovecha para poder aparcar. Hay que pensar que si esos solares y fincas no se pudiesen utilizar, realmente la ciudad entonces sería mucho más grave la situación. Hay que agradecer a los propietarios y sobre todo que tiene un aprovechamiento, que por lo menos las comisiones de fiestas de las parroquias aprovechan esos aparcamientos para recaudar fondos para sus fiestas. Creo que este es el principal problema para dinamizar la ciudad, la economía de la ciudad de Tui, y para que la ciudad de Tui sea lo que tiene que ser, una ciudad y no un parcheo de ciudad. Moi ben, a seguinte que intervir será Mari Carmen Núñez, do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, a nós resulta-nos moi difícil nomear un só problema como problema principal para Tui, porque a herdanza deixada polos sucesivos gobernos da dereita é nefasta e Tui ten moitas necesidades e moitos problemas. Poderíamos falar de servizos sociais, de urbanismo, do aparcamento, da situación de abandono da cidade histórica, da situación de abandono das parroquias. E, ademais, todas as propostas que nos levamos no noso programa, en maior ou en menor medida, as consideramos necesarias e imprescindibles. Pero de sinalar nos non falaríamos dun principal problema, senón dunha prioridade principal, non? Definir ou buscar o noso modelo de cidade. E falo aquí do estado da cidade histórica, da necesidade de rehabilitarla, en relación a iso, humanizar a zona nova. Iso implica recuperar a cidade para as persoas, unha transformación profunda da cidade do concello. Definir iso arrastra a solución para todo o demais, porque o comprometerse coa humanización da cidade leva consigo moitas cousas: recuperar a cidade histórica, resolver o problema do aparcamento, a mellora do comercio, outro tema moi importante. Yo creo que tenemos que seguir el guión. Si usted pregunta un solo problema a cada candidato, tenemos que limitarnos a un solo problema. Si leemos, como en este caso la señora Núñez lee un relatorio de necesidades, no se está cumpliendo el guión establecido. Es nada más, es una puntualización. Puntualización feita. Bueno, quero contestar. Sí, eu quero contestarlle. Resulta absolutamente imposible nomear un problema de Tui como un problema principal, porque hai un problema, o primeiro que hai que resolver, é direccionar a onde imos. Ese é o principal problema, a principal prioridade. E resolvindo iso, resolvemos todo o demais. Esa cuestión está al final. Señor Padín, de Converxencia 21. Señor moderador, yo quiero saber si se va a respetar el guión establecido y pactado o no, naturalmente. Porque si no, pues cada uno somos libres entonces de hablar de lo que queramos. Es muy importante saber esto. A señora Núñez dixo ao principio que para ela era difícil sinalar un solo problema e que a definición de cidade, en esa definición confluían todos. Pero claro, hizo un relato de serei máis estricto, non se preocupen. Señor Padín.
Bueno, boas noites aos ouvintes da Radio Municipal de Tui e aos que nos poden ver por streaming nas redes sociais grazas á recente conexión da radio á rede de fibra óptica que foi unha decisión do noso goberno. Como 721, en tan só ano e medio, demostrou que é o motor de transformación que precisa Tui. En circunstancias difíceis, gestionamos a catástrofe de Paramos, montamos un departamento específico de servicios sociais e urbanismo. Señor Padín, o principal problema... Pero non se me vai a min impor unha norma que non se lle puxo a candidata anterior. Vamos a ver, eu pretendía que vostedes tiveran un debate razonable. Si vostedes me exixen, como me acaban de exixir, que eu sea implacable, sería implacable. Eu pensei que non tiña que selo, se teño que selo, a pregunta é principal problema que ten Tui e solución que vostede aporta. Bueno, tocoulle a vostede, non é que sexa vostede. O principal problema de Tui para Convergencia 21 é o declive económico das dúas últimas décadas que podemos ver e que podemos analizar vendo a cifra de desemprego que aínda hoxe é de 1.100 desempregados. Non obstante, no último ano e medio unha baixada de 300 desempregados na oficina de emprego, pero este problema grave é fundamental a día de hoxe de Tui. Aínda que hai unha melloría na evolución con respecto ao conxunto e a media de España. Creemos, desde Convergencia 21, que a solución pasa por desenvolver o noso enorme potencial en varios ámbitos, destacando o turismo e a ampliación da oferta de solo industrial nos polígonos de Ribadelouro e Guillarei, conforme contempla o plan urbanístico. Pero falemos do problema que falemos en Tui, sempre acabaremos desembocando no mesmo lugar, no mal funcionamento do Departamento de Urbanismo do Concello, que estamos tratando de arranxar coa auditoría e co estudio dunha nova relación de postos de traballo. E permítame que lles diga que só Convergencia 21 é garantía da resolución deste problema. En vindeiros días explicarei en detalle ante a prensa, pero agora voulles ler algunhas cousas que di a fiscal no decreto de arquivo das diligencias iniciadas a raíz da denuncia contra min en Fiscalía dun concelleiro da oposición municipal de Tui. Sí, estou falando do problema principal de Tui, que é o Departamento de Urbanismo, que ninguén se poña nervioso. Dice a Fiscalía, entre outras cousas, no decreto de arquivo das denuncias presentadas contra min e que me foi enviado hoxe. En relación con la situación del Departamento de Urbanismo del Concello de Tui, es preciso decir que la Fiscalía de Área es buena conocedora del colapso en la resolución de expedientes y en la absoluta necesidad de implantar medidas y vías de solución. Buen ejemplo de ello son las sucesivas denuncias interpuestas que dieron lugar a las correlativas. Aquí hay unha relación de 10 ou 12 denuncias, remato, incoadas por irregularidades derivadas de la netividade e retraso en la resolución. Permítame vostedes. Permítame vostedes. Rematei. Vale. É que senón vamos a comenzar de novo. Si vostedes me poñen imposible, será imposible. Eu non terei nada que facer. Se vostedes me poñen imposible, eu non teño posibilidade de moderar este debate. É unha pregunta moi concreta, con unha resposta moi concreta. Eu sei que todos vostedes teñen un guión do que queren decir aquí, teñen tempo, e haberá unha última intervención. E agora vamos a responder as preguntas que eu lles fago. Les parece? Ben, pois o seguinte intervención, señor Cabaleiro, para vostede, cal é o principal problema de Tui neste momento e que solución aportarían ou cal cree que sería a solución urxente? Non creo que o principal problema que ten neste momento o Concello de Tui é unha falla de modelo de xestión deste Concello, de xestión urbana, de xestión en materia de urbanismo, de xestión en materia de mantemento de infraestructuras e equipamentos de carácter público. Non hai un modelo de desenvolvemento urbano desta cidade e de cohesión co mundo territorial, porque levamos arrastrando unha situación de crisis política dende fai ano e medio despois da moción de censura que ven a este período último político ven enganchar cos períodos xa que anteriormente tiñamos vivido con gobernos do Partido Popular e, polo tanto, volveuse a retomar ese modelo de xestión que é un modelo totalmente ineficaz e cambiouse pois unha xestión real que se estaba facendo ata a moción de censura por unha xestión virtual e, obviamente, temos que facer un exercicio de responsabilidade e empezar a camiñar cara ao desenvolvemento de modelo desta cidade, de unha cidade que ten que ser inclusiva, de bons servicios, de bons equipamentos, de servicios de carácter público e donde, ademais, as persoas sexan os principais protagonistas das políticas que se están levando a cabo dende a administración pública, neste caso, dende a administración local. E estou pensando, sobre todo, naqueles colectivos de persoas maiores, de persoas máis desfavorecidas, de persoas que están, digamos,
o marxen en algúns casos dos medios, dos propios sistemas de produción e de reparto do traballo, e, polo tanto, esa política que hai que levar e incentivar con medidas dentro da propia administración local. Gracias, señor Cabaleiro. E señor José Ángel Fernández, do Partido Popular. Sí, moi boas noites. Quisera saludar a todos os ointes da Radio Municipal, tamén en especial a miña candidatura que me está escoitando na sede. A verdade é que é unha maga non facer este debate no Teatro Municipal. A única coincidencia que tivemos con En Marea, voto de menos ese debate. O ser candidato do Partido Popular é unha grande responsabilidade. Nós somos sempre partido de goberno e, ademais, son o novo respecto ao resto do resto de xente. Por lo tanto, o principal problema son os políticos. Vou a resumir bastante ben. E, sobre todo, os políticos personalistas. A política da improvisación, a política local totalmente desenfocada. Hai unha ausencia de planificación, unha falta de previsión. E en 4 anos nos temos visto unha incapacidade de superar as diferencias para traballar a favor de TUI. Algúns xa levan máis de 3 mandatos. Polo tanto, en consecuencia, o principal problema é salir desta apatía. Ese bucle melancólico no que vivimos dende fai anos, e debemos de votar ao noso Concello de ambición, dotalo de proxectos ilusionantes que redivinan a nosa cidade, e debemos creer que o noso potencial e na capacidade da cidadanía para recoñecer a TUI donde lle corresponde, poñelo donde corresponde, e debemos de facelo e non esperar a que outros non lo fagan. Moitas gracias. O seguinte en comenzar será o señor Guedes de Ciudadanos, e a seguinte cuestión é urbanismo. E aquí eu me gustaría... Perdona, non podemos Sí, debatir perdón, sobre este asunto. Tens razón, disculpa. Estaba eu agora... Alteroume a orden, alteroume tamén. Ben, se abre un turno de intervencións, pidan a palabra e intervirán. Quen quere intervir? Por orden, señor Padín. Bueno, decía o señor Cabaleiro que houve unha falta de planificación. Bueno, teño que dicirlle que desde o goberno liderado por Converxencia 21 logramos entrar nas redes solidarias de España, o saneamento do mercado dos xoves, recuperando máis de 60.000 euros que quedaran sin cobrar do seu goberno. O goberno liderado por Converxencia 21 aprobou rebaixas fiscais, baixando a contribución e suprimindo o imposto de plusvalía, porque queremos unha sociedade civil forte e máis diñeiro nas carteiras dos contribuintes. Tamén impulsamos proxectos para o futuro de TUI, tal como expliquei no meu libro A miña visión do futuro de TUI, que recibiron nas súas casas, e como ben descrito no programa electoral de Converxencia 21, o plan de emerxencias, o plan director estratégico de turismo, a auditoría enerxética, o concurso de ideas para a renovación da fachada fluvial, a relación de postos de traballo, a licitación de limpeza de edificios municipais, o diagnóstico de auditoría de xestión do Departamento de Urbanismo. Por tanto, se algo fixo este goberno ben, e fixo moitas cousas ben, foi planificar o futuro de TUI pensando no longo prazo, a pesar do período tan breve que tiñamos para gobernar. Alguna outra intervención? Sí, eu quero decir algo, vamos a ver. A mí me parece que aquí se está, de alguma maneira, deturpando a realidade, non? Vamos a ver, o señor Vázquez Padín está contando unha realidade virtual, unha realidade que non se plasma en feitos concretos, sino que son proxectos que están enriba da mesa, que están pendientes de pagar, que vamos a ver que nos vai a pagar, que ten que haber un recoñecemento extrajudicial de crédito para abonar estes proxectos. E o señor candidato do Partido Popular está falando ex novo, como se o Partido Popular non tivese nada que ver no devalar, na historia deste Concello e no declive económico de TUI. O Partido Popular leva 40 anos gobernando TUI. Aquí parece que o Partido Popular non é responsable de nada, que o Plan Xeral de Ordenación Municipal non é responsabilidade do Partido Popular, que a non aprobación do PECH non é responsabilidade do Partido Popular, e que todos aquí temos que plegarnos porque ven un novo candidato que di, ollo, o que fixeron os outros compañeiros meus do Partido Popular, para min é unha vergoña, non vale. Eu son unha persona independente, e eu digo, hai dúas mans que mecen a cuna, que mecen o berce, e esas mans que mecen o berce son as responsables de que vostede este aquí. Sí, vamos, yo he venido a un debate. Lo que no he venido es a leer mi programa electoral, ni tengo nada escrito para leerlo, un programa electoral. Yo vengo a debatir pues sin leer nada, es decir, puedo tener unas referencias, pero yo no leo. Es decir, yo creo que bueno, pero bueno, vamos a seguir lo que podemos y como podamos. El representante del Partido Popular realmente, yo comprendo que, claro, no es de TUI, no vivió en TUI, no estudió en TUI y vino hace unos años para TUI. Y bueno, aún por encima,
decir que viene nuevo y que todo lo hecho anteriormente, cuando el anterior alcalde es su cuñado y el anterior alcalde a su cuñado era el suegro de su cuñado, y aún por encima pues desacreditar a sus propios parientes o sus propios familiares que fueron alcaldes del concello de Tui, bueno, pues ya dice muy poco de usted, de su honestidad personal y respeto hacia las instituciones y a las personas. Yo creo, señor Fernández, de verdad, creo que hay que respetar a todo el mundo. Yo creo que todos somos candidatos, todos tenemos derecho a ser candidatos y por tanto hay que respetarse. Llevemos más tiempo, menos tiempo, estando aquí o estando allá. Yo creo que usted nos ha descalificado a los que estamos aquí, los 5, por haber estado anteriormente en el Ayuntamiento de Tui. Y yo no lo acepto, esa descalificación. Que puede no aceptar lo que no quiera. Exacto. Ahora, permítame, no, porque mínimamente por alusión, sí. Vale, ahora vas, Carmen. Bueno, eu agradecería ao señor Diz Guedes que sexa respetuoso, que non interrumpa, que non faga gestos, que non resople, mentre os demais facemos as nosas exposicións, igual que nós somos respetuosos cando vostede fai as súas exposicións. Pareceme moi ben que vostede non lea. Eu leo porque gústame moito reflexionar e escribir as miñas respostas, tanto na exposición inicial como nas réplicas. Sexa respetuoso e sexa educado. Non dirixa tampouco as nosas respostas. O BNG decide e expón as súas respostas, non as respostas que decide Ciudadanos. E repito a pregunta que nos fixeron. O principal problema é o traballo previo de saber onde imos, a dirección a onde queremos ir. E iso pasa por coñecer o modelo de cidade que buscamos. Gracias, Carmen. José Ángel, mínimamente, porque ten que intervenir. Eu penso que da miña intervención non se colise ningún tipo de ofensa, ninguna ofensa para ningún dos candidatos que aquí está, e menos meterse ca familia. Se queremos, falamos da familia, pero a familia de todos, falamos de todas as familias. Eu penso que non é unha excusa que unha persona que leva máis de 15 anos neste concello non pode tomar a decisión de liderar un partido político, porque o dereito a participar nos asuntos públicos o recoñece a propia Constitución. Entonces ninguén, non é vostede quen de decirme a min se podo ou non participar, o que non sexa de Tui, hai moitísima xente que non é de Tui, é de Alemania, e que vive en Tui. No, o que vostede está atacando directamente primeiro a familia. Si me deja intervenir, y menos meterse con la familia. La familia de uno es sagrada. Usted puede decir que fue el anterior, el antecesor, pero meterse con la familia, yo si quiere me meto con la familia, pero de usted, el resto de candidatos, ¿quiere que hablemos todos de la familia? Vamos a deixarlo aquí. Señor Cabaleiro, unha intervención e rematamos este asunto. Bueno, eu creo que hai que recoñecer ao Partido Popular, o candidato do Partido Popular, a súa sinceridade cando dice que un dos problemas que tivo esta última etapa política en Tui o problema dos personalismos. Ten vostede toda a razón, pero ese personalismo o originaron vostedes avalando unha moción de censura e colocando de alcalde a quen colocaron. Despois, o candidato de Converxencia 21 que diga que unha auditoría enerxética vai solucionar os problemas de optimización da enerxía eléctrica cando non se fixo durante esta etapa unha reducción da potencia dos cuadros e unha licitación do consumo, que se diga que un plan estratégico de turismo cando se tivo a oficina de turismo pechada vai solucionar os problemas do turismo, que un catálogo de procedimentos urbanísticos vai solucionar o problema de urbanismo cando a oficina de urbanismo está literalmente pechada, e despois farei unha mostra cando se fale desta cuestión, plasmarei documentalmente a realidade desa oficina de urbanismo. Isto é gobernar e xestionar de forma virtual. E por que se xestiona de forma virtual? Porque non se estivo na xestión real e no día a día. Entón, para salir do paso, pois encargamos unha serie de proxectos, nin proxectos son unha serie de plans a determinadas empresas, e con eso pensamos que vamos a solucionar os problemas de Tui, e todo o contrario, os problemas de Tui se están realmente agravando, repito, pola falta de xestión neste último ano e medio. Bueno, pois moitas gracias a todos. Creo que xa pasaron os nervios iniciais, xa estamos todos máis calmados e podemos debatir con unha certa calma. Sobre todo porque chega un punto, agora, precisamente, o urbanismo. Eu lles pediría aquí unha reflexión en dúas frontes. O urbanismo
como departamento do Concello e os problemas que vostedes consideren que poda ter, pero tamén o urbanismo como diseño de cidade, o urbanismo de Tui, máis aló da simple reflexión sobre os problemas que pode ter a xestión dos proxectos, non? Sino o modelo de cidade e o urbanismo co PETS, con o plan xeral, cos cambios que, en fin, unha reflexión un pouco máis ampla. E agora, se non me equivoco, sí que lle toca comenzar a vostede. Moitas gracias. É moi difícil falar de urbanismo en un minuto e medio, non? Sí. Sobre todo si pensamos que el urbanismo es el segundo problema principal que tiene TUI, el departamento de urbanismo. Necesitamos un departamento de urbanismo que sea organizado, hay que potenciarlo, tiene que ser ágil, y ese departamento de urbanismo pues necesita realmente de cambios importantes. Nosotros proponemos para ello la creación de una gerencia de urbanismo para que efectivamente podamos dar respuesta a las iniciativas individuales y empresariales. Hoy estuve reunido con los empresarios del parque empresarial y me decían algunos empresarios que presentaron su proyecto, alguno de ellos un proyecto de construcción de una nave de 5.000 metros cuadrados hace 2 años y todavía no ha tenido respuesta. He recibido vecinos que han presentado sus proyectos para construir sus viviendas unifamiliares hace más de 1 año, no tienen licencia urbanística. Esto es un drama económico para la ciudad, para el concello, y es un drama económico para las iniciativas. Por eso a TUI, en estos momentos, el urbanismo espanta la inversión en TUI, espanta las iniciativas empresariales y espanta las iniciativas de los particulares. Por eso creemos que es el segundo problema más grave que tiene el municipio, y esta corporación, la próxima corporación, la que resulte del 26 de mayo, tiene como reto principal realmente el urbanismo, tomárselo en serio. No es de recibo que todas las correcciones que hay que hacer al Plan General del 2011, todas las dudas e interpretaciones de sus ordenanzas municipales estén realizadas, y desde el 2011 hasta el 2019 aún no se llevaron a pleno para su aprobación. Por tanto, el urbanismo es vital para el futuro económico de nuestra ciudad, y todo lo digo y todo lo hago con educación y respeto, porque para mí son 2 pilares fundamentales junto con la humildad. Otra cosa es que se malinterprete, eso es otra cuestión, pero para mí la educación y el respeto es primordial. Sin eso no hay convivencia, no hay tolerancia y no hay sociedad. Gracias. Señora Núñez. Bueno, pois nós, en primeiro lugar, é certo que hai que recoñecer que o Departamento de Urbanismo funciona mal, pero ademais hai que pensar en 2 cousas. Primeiro, este mal funcionamento do departamento ten un culpable, non é algo natural, non é unha casualidade, é algo provocado polos sucesivos gobernos desastrosos do Partido Popular en maioría absoluta que leva anos padecendo o Concello de Tui. En segundo lugar, funciona mal, pero non sempre funcionou igual de mal. E quero insistir no traballo que fixemos no anterior equipo de goberno frente a esta situación herdada, como traballamos para resolver esta situación, tratándose de organizar e distribuir o traballo, de marcar prioridades, de planificar o servicio, de aumentar o persoal, un arquitecto técnico, pusos en marcha de novo a oficina de rehabilitación, e todo iso empezou a dar os seus froitos, e o vemos nas licencias que se daban nas xuntas de goberno co anterior equipo e as que se dan con este. En temas enquistados durante anos, como a abertura da Rúa Ourense, como o Plan Especial de Conxunto Histórico, como as modificacións ao Plan Xeral de Ordenación Municipal. Bueno, pois todo este esforzo viuse abaixo coa moción de censura. Viuse abaixo coa moción de censura, e non fai falla falar dunha concelleira de urbanismo ausente, dun departamento sin dirección, dunha mala comunicación cos traballadores, desprestixio público de cara aos traballadores por parte do alcalde, denuncias por acoso laboral, etcétera, etcétera. Señor Padín. Bueno, señor Díguez, eu pediríalle que non usase armas da bella política como decir que hai candidatos de fora de Tui. É verdade que o candidato do PP e do PSOE son de fora de Tui, pero Tui, para prosperar, tamén ten que acoller a xente de fora da cidade, e iso temos que velo como algo positivo. Non diga vostede que é elegante cando usa ese tipo de armas na súa intervención. Non faga bella política, señor Díguez. Evidentemente o Departamento de Urbanismo é un auténtico desastre, e non un auténtico desastre o acabo de ler parte da resolución de arquivo da denuncia presentada contra mí por Fiscalía. A Fiscal enumera as causas e as licencias abertas por problemas no Departamento de Urbanismo ao longo de moitos anos, evidentemente previos a que Converxencia 21 liderase un goberno municipal de Tui. Ademais, durante o período de Converxencia 21 no goberno municipal,
hai outro departamento de urbanismo municipal, o deparamos que funcionou perfectamente. Por tanto, o problema non está na dirección política, sino que está nun problema de mala organización e de problema de funcionamento funcionarial. E iso non se pode, é fondamente irresponsable tratar de ocultar ese problema, tratar de desviálo, cando todos os cidadáns son plenamente conscientes do trato que recibiron nese departamento ao longo dos últimos anos. Hai asuntos pendentes de tramitar do ano 2000, do ano 2001, do ano 2002, do ano 2003, etcétera, etcétera, etcétera. Dos últimos 2 anos, evidentemente, tamén. Pero hai unha diferencia fundamental. Non somos os primeiros que estamos tendo a futeza, tendo a coraxe para resolver o problema, para plantear unha auditoría de urbanismo que foi frenada por 4 veces consecutivas en distintos plenos municipais. Debe ser o único caso en Tui onde a oposición aposta polo oscurantismo, aposta por tapar unha situación gravísima, mentras o goberno quere luz e taquígrafos, quere transparencia. Señor Cabaleiro, o seu turno. Bueno, eu teño que facer memoria de cal era a situación da oficina de urbanismo cando chegou o noso goberno ao poder, e teño que explicar o conxunto dos veciños e das veciñas de Tui para que se faga unha idea. Nós tivemos que inventariar a totalidade dos expedientes pendentes que había na oficina de urbanismo e tivemos que facelo a man. Hoxe en día non é necesario porque deixamos implantado o programa Xestiona, que permite pois tanto os xestores públicos saber perfectamente como se está xestionando un procedimento e os propios usuarios ter un mellor coñecemento do procedimento que se está levando a cabo. Había unha altísima xudicialización nesa oficina de urbanismo, había máis de 20 procesos abertos contenciosos contra o Concello de Tui, moitos deles en fase executiva. Cando nos marchamos, única e exclusivamente quedaron vivos 2 desos 20. Había unha falla de necesidade persoal importante, tivemos que crear un programa de execución temporal mediante o cal logramos contratar a un arquitecto técnico. Había falta de medios humanos e de medios materiais, e acabo de aludir pois que se tuvo que implantar, gracias a proposta da Administración, da Diputación, o programa Xestiona. Non só fixemos ese traballo, sino que ademais as resolucións xudiciais que se deitaron ao amparo dos procedementos onde nos designamos letrados foron todos favorables, todos os procesos contenciosos se foron pechando de forma favorable aos intereses do Concello de Tui, incluso algún pleito de reclamación privada. O último exemplo é a reclamación da licencia de Mercadona, que viu ademais favorable para o Concello, porque de haber decaído houvese suposto pois unha gravísima consecuencia económica. Esa era a situación que nos atopamos no Concello de Tui e que fomos solucionando no Departamento de Urbanismo. A partir de aí se entrou nunha dinámica errática de buscar culpables, de tomar por bandeira determinadas actitudes pensando que se iba con eso a solucionar o problema do Departamento de Urbanismo, e a consecuencia que o Departamento de Urbanismo ao Concello de Tui empeorou ata o punto de quedar literalmente pechado. José Ángel. Sí, vemos que o urbanismo pois, é o principal desenvolvemento dunha cidade, non? E aquí é unha ausencia dun modelo de cidade. O Departamento de Urbanismo o que ten que estar é ser un instrumento ao servicio dos veciños. Por lo tanto, a problemática non se resolve nin creando unha xerencia de urbanismo, como dice algún dos candidatos. É un departamento que está dotado de persoal suficiente, temos 3 técnicos, como decía a señora Carmen Núñez, un arquitecto, 2 arquitectos técnicos, un técnico de administración xeral e 2 administrativos. Bueno, Tui coñecemos que é unha cidade complexa, que require moitas sectoriales, temos que pedir informes a patrimonio, a costas, medio ambiente, hasta a ESA, bueno, andan enredando co denominado catálogo de procedementos. E o procedimento é o cauce formal da serie de actos en que se concreta unha actuación administrativa. É nada máis. Por lo tanto, hai que falar de procesos. E, por lo tanto, as 3 grandes áreas en que se divide o urbanismo, planeamento, xestión e disciplina, teñen que ser levadas dun xeito adecuado. O planeamento, externalizando o servicio. Non se fan tantos planes, non se fan tantas revisións. A disciplina, podemos facer unha delegación na Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Non sei por que lle mete medo a moitísimos dos candidatos de facer isto. Con eso liberaríamos unha das persoas que se dedica única e exclusivamente á xestión de expedientes disciplinarios e que lastra o departamento. Por lo tanto, temos que centrarnos na xestión das licencias. As licencias son actos reglados. Isto ten que sabelo todo o mundo. Simplemente requiren, non son actos discrecionales, reglados, volvo a repetir, informe xurídico
e informe técnico. E, polo tanto, se se cumple, a Xunta de Goberno local solo ten que aprobala e nin pode apartarse, porque se se aparta dos criterios dos técnicos, incurriría nunha prevaricación administrativa. Señor Laureano Alonso, antes de que se me esqueza, eu quero lembrar que o señor José Ángel, que é o candidato do Partido Popular, debe facer algo de memoria e lembrar que fará uns 7 ou 8 anos se presentaron mocións de urxencia para que o Concello de Tui se aderise a APLU, a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, e daquela o alcalde, que era do Partido Popular, dixo que a APLU derribaba casas. Por lo tanto, aclárese vostede se agora para o Partido Popular, os que antes derribaban casas e vostedes votaron en contra, agora non derriban casas e son moi bons. Eu creo que ten que ter certa liña de política, non podemos andar dando bandazos, non? O que antes decía o Partido Popular agora xa non vale. Bien, nós queremos un urbanismo sostible, un urbanismo pensado para as persoas e que desde o Concello se atenda con premura, con seguimento dos expedientes, cun concelleiro que estea presente e pendente da súa tramitación, con axilidade tamén nesa tramitación. Fai falla dotar ese departamento de persoal, posiblemente un ou dos administrativos máis. O futuro de Tui pasa pola apertura norte da Rúa Ourense, adquirindo a finca Patazumba, a creación de novos parques infantís, resolver o problema dos peris de San Bartolomé, conseguir terreos para un centro de día, eliminación de barreras arquitectónicas. Por certo, que hai un proxecto que se entregou ao señor Padín, que era unha xestión que fixera eu, está guardado nunha gaveta, non se sabe nada dese proxecto. Sendas fluviais, creación de carrís bicis, zonas deportivas, praias, etc. Eu creo que hai que apostar por un futuro mellor. E quero referirme a unha cuestión para que a algún se lle cae a cara de vergoña, porque vemos aquí a falar de non sei cantos proxectos, de non sei cantas cousas, e teño aquí unha acta dunha xunta de goberno local de, solo un momento, 18 de febreiro. Se me cortaron a min. Non é urbanismo, pediu a palabra, yo por alusiones del señor Vázquez Padín, sí, de bella política nada. El señor representante del Partido Popular descalificó en su intervención a los 5 candidatos que estamos aquí presentes. Y ante esa descalificación yo maticé lo que maticé. Por tanto, de bella política, nada. Vale. Nada. Falamos de urbanismo. Non, simplemente contestarlle a liña, fala vostede, señor Alonso, da liña política. Non me pode dar vostede leccións de liña política cando vostede estuvo primeiro no BNG, logo en Son de Tui e agora está en Marea. Vamos, sexa un pouco serio nese sentido. Mais intervencións que falen de urbanismo? Sí, señor Padín. Bueno, ante este problema de urbanismo que todos os cidadáns de Tui saben que é estructural, por moito que algún de nós trate de dicirlle o contrario, que é un problema xa de 2 décadas gravísimo, de falta de consideración aos cidadáns, de falta de consideración aos empresarios, pois o goberno liderado por Convergencia 21, a concelleira e eu mesmo, metimos no orzamento, que foi reiteradamente frenado por parte da oposición, unha partida para facer unha nova relación de postos de traballo que permita reestructurar de forma efectiva o departamento, tamén que permita a mobilidade forzosa entre funcionarios de distintas áreas. Quero recordar que eu pedí un informe á secretaria municipal para ver se podía intercambiar a técnica de administración xeral de urbanismo e a técnica de administración xeral de persoal, e o informe da secretaria foi negativo. Estas dificultades se poden resolver cunha nova relación de postos de traballo. Estou en contra de decirlle a APLU que veña aquí a facer de policía urbanística, porque como consecuencia da inseguridade xurídica brutal creada nos últimos 20 anos, se a APLU entra en Tui, sería como un auténtico elefante nunha cachorrería que poderían acabar moitas casas, efectivamente. Tiña razón o seu antecesor no partido, señor Fernández, moitas casas poderían acabar no chan como consecuencia da inseguridade xurídica creada durante os seus gobernos. Señor Cabaleiro, despois. Bueno, primeiro, a oposición non frenou ese chamado catálogo de procedimentos urbanísticos. Iso foi unha falla de planificación do goberno. Si tan conscientes eran da situación, da gravedade que había no Departamento de Urbanismo, haber incluído ese catálogo, a financiación dese catálogo no proxecto de orzamentos, e, polo tanto, unha vez aprobados, aí terían vostedes a posibilidade de desenvolver ese catálogo de procedimentos, que, como ben dixo o candidato do Partido Popular, non sirve absolutamente para nada. Mira, a APLU non é que vaya a entrar en Tui, é que xa entrou. Que é o descoñecemento grave da realidade, é que a APLU ten abertos un montón de expedientes e xa se derribaron moitísimas casas, desgraciadamente. A APLU, algún tense que enterar, a APLU xa está actuando en Tui dende fai moitísimo tempo. Mire, cando nós estábamos no goberno,
a pesares da situación dramática e difícil desa área, dese departamento, que foi mellorando de xeito moi sensible, mire, unha das cousas que fixemos no ámbito do desenvolvemento urbanístico do Concello de Tui foi redactar a totalidade dos proxectos de desenvolvemento do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Aquí están, proxectos que había que seguir tramitando, que había que seguir informando, que había que seguir desenvolvendo, modificando algúns, cambiando outros, e iso é o traballo que realmente debe facer un goberno no ámbito do desenvolvemento da planificación urbanística. E miren, para que vexan o que chegou a situación do Departamento de Urbanismo, vou a ler unha copia dunha acta da unha xunta de goberno na que literalmente dice, fíxese vostede o que hemos chegado. A continuación, a concelleira María Jesús da Silva Fernández pregunta, concelleira de Urbanismo, mentras non se contrate o técnico da Administración Xeral, quen vai a informar os expedientes? E pregunta a si mesmo como están os pagos o señor Arnaiz, que foi o asesor xurídico que, por certo, contratou aquí o alcalde. A concelleira de Urbanismo non ten siquera nin idea de quen vai a informar os expedientes, cando, ademais, esa sería unha decisión que, ademais, debería, por competencia, tomar a ela. Esta é a realidade. Señor Arnaiz. Bueno, nos defendemos un departamento de urbanismo forte e contar cos traballadores como peza clave para mellorar o seu funcionamento, porque son os que mellor coñecen como funciona e como pode mellorar. Acabamos de escoitar o señor Padín, que volve a desprestixiar e a culpabilizar os traballadores de mal funcionamento. Sobre o catálogo de procedementos e auditoría do departamento, tamén estamos de acordo, non sirve para nada, como dixo o candidato do Partido Popular, pero lembrolle que o Partido Popular, que está gobernando, aínda que non o pareza, votou a favor dese catálogo. E logo, antes de que me interrumpira o señor Diz Guedes, eu estaba intentando explicar, no, que é certo que cal debe ser o diseño urbano de Tui é a clave cara a onde queremos ir, e en contra da proposta destes anos da dereita de construir e de cada vez máis coches, nos propomos humanizar. E no noso programa levamos medidas concretas. Por exemplo, unha vez completada a apertura da Rúa Ourense, transformar radicalmente o casco urbano, peonalizar, valorar sentidos únicos para o tráfico, ampliar as aceiras. Lembro que hai que asardinar a traseira da área panorámica. Propomos rehabilitar, recuperar inmobles como edificio na rúa Camilo José Cela e adicala a guardar os vehículos do Parque Móvil Municipal, da Policía Local, da Protección Civil, por exemplo. Vale. Teño que cortarlo, sí. Bueno, yo quiero insistir en que está muy bien el hablar y el exponer las ideas de cada uno, ¿no? Pero la realidad es la que es. La realidad es la que es. Hoy hay muchos proyectos presentados y visados para construir viviendas y bloques de viviendas y naves industriales y no tienen licencia desde hace más de un año. Yo no le echo la culpa a los funcionarios. Esto es igual que en una empresa. Si el gerente no dialoga con el director financiero, con el jefe de contabilidad, con el director comercial, con el jefe de compras, y no hay equipo, pues esa empresa va a la quiebra. Lo que ocurre es que, como estamos en una administración pública, no hay quiebra. La quiebra es para el ciudadano y para el empresario, que no puede hacer la nave de 5.000 metros que necesita para ampliar su empresa en áreas. Ese es el problema. Y si queremos crear empleo, el urbanismo tiene que ser dinámico y tiene que ser ágil y tiene que asesorarse bien y tiene que ser transparente y tiene que decir las cosas como son al ciudadano y al empresario, para que realmente haya una seguridad jurídica y que haya una licencia en corto espacio de tiempo. Sobre todo que tenemos plan general desde el año 2011 y que sus reformas y sus defectos y sus errores aún no se han corregido 8 años después. Señor Alonso, quería primeiro, moi breve para creo que o debate non pode ir por derroteiros de falar de cuestións persoais. A min que se me achaque que eu levo un devalar político pasando do BNG a Son de Tui e a En Marea como unha tacha, bueno, me parece cando menos unha falta de respeto, cando menos que, bueno, eu vou a tolerar, pero creo que non procede, non? Porque, bueno, unha cousa que fose do Partido Popular ao PSOE ou do Partido Popular ao BNG, que é cambiar ideolóxicamente, isto é manter unha liña ideolóxica e nada máis, non? Pero quero referirme ao que estaba dicindo antes que me cortaron, e a esta famosa xunta de goberno local na que a concelleira de Urbanismo pregunta como ten que xestionar o urbanismo, non? É gravísimo que a concelleira de Urbanismo, primeiro, que non está no Concello. Como se pode entender que o Departamento de Urbanismo, señores do Partido Popular e señores de Converxencia 21, este vacío? Que a persona que ten que tomar decisións este a 50 kilómetros traballando e que desatenda por completo ese departamento.
vostede pode decir o que queira, pero son corresponsables desa situación, e vostedes, se volven a gobernar, volverán a pactar e volverán a entenderse a facer o mesmo. Desatender, porque vostede, señor Padín, pudo cesar a esta señora e poñer no seu cargo a outra persoa que atendese a ese departamento. Vostede está dicindo que o departamento máis importante do Concello é teno desatendido. De que me está a falar? Teña unha persoa ali, un concelleiro ou concelleira que este ali permanentemente, que atenda ao personal, que supervise a tramitación dos expedientes, e a partir de aí poderíamos empezar a falar. Bueno, levamos 6 minutos con este asunto. Eu si queren seguimos con él, se non pasamos a outro, como vostedes decidan, porque despois o tempo se nos vai botar en riba. Queren seguir unha ronda máis de urbanismo, lles parece? Comentario breve, sí. Breve, un comentario breve. A ver, unha cousa é que a APLU teña determinadas delegacións de Concello, e outra, como sugeriu o candidato do Partido Popular, é que se lle delegue toda a actividade de disciplina urbanística, o cual, evidentemente, a día de hoxe non acontece, señor Cabaleiro. Fale vostede con rigor e con precisión. Non é serio, non é responsable achacar a Concellería de Urbanismo ou a situación actual do Departamento. Insisto, o Departamento de Urbanismo de Paramos funciona as mil maravillas e non houbo ningún concelleiro de urbanismo nos últimos 20 anos que lograse que o Departamento de Urbanismo funcionase correctamente. Por tanto, é fondamentalmente irresponsable tratar de achacar a este goberno esa situación. E o que preguntaba a Concellería de Urbanismo era algo moi sinxelo. Como consecuencia da baixa da técnica de administración xeral do Departamento de Urbanismo e a súa posterior traslado en comisión de servicio ao Concello de Gondomar, había unha situación na que, lóxicamente, a Concelleira preguntaba quen debía informar, e iso era o que preguntaba. É unha obviedade e é lóxico que yo pregunte á secretaria municipal que quen ten que asesorar neses asuntos aos corporativos. José Ángel Fernández, Partido Popular, quere intervir? Contesto a varios candidatos. Achéguese o micro, por favor. Sí, o señor Alonso, de que me culpa de un pecado original que eu evidentemente non comprendí. Eso me parece un auténtico despropósito. E despois, toda esta conversación ven a reafirmar o que eu decía ao principio, que o señor Diz Guedes se siente tan ofendido desa falta de previsión, desa improvisación. Me extraña que unha persona que foi delegado do goberno, que desplazaba masas, decían que desplazaba masas, facía cargas, eu sufrín unha delas, señor Diz Guedes, unha delas. Por lo tanto, a min leccións dese tipo, pois, axustas. O deixamos aquí. No, yo quería... No, que si se lían vostedes en quería terminar el tema de urbanismo. Urbanismo. Yo ya no voy a contestar a afirmaciones que no tienen respuesta. Pero urbanismo sí. Urbanismo, yo creo que esta próxima corporación tiene que tomarse muy en serio el urbanismo, muy en serio. Tenemos que estudiar muy a fondo la revisión del Plan General del 2011 y tenemos que hacer las modificaciones puntuales necesarias, porque la experiencia ha demostrado que los PERIs hay que suprimirlos y que suelos urbanizables también. Y creo que con la ley del suelo del año 2016 podemos iniciar un estudio jurídico urbanístico para acometer ese trabajo, porque TUI necesita suelo, porque en TUI hay demanda para construir viviendas unifamiliares, y mientras no desaparezcan los PERIs, TUI está bloqueado y por tanto no tiene futuro residencial de vivienda unifamiliar. Señor Cabaleiro, e rematamos. Simplemente por aclarar, Adiz, ao candidato de Ciudadanos, ese traballo está feito, Ediz, está aquí. Encantado, me alegro. A planificación de errores no Plan Xeral de Ordenación Municipal, traballo de planificación e de programación para a eliminación dos PERIs, ese traballo quedou feito, digamos, redactado cronograma, planificación no Departamento de Urbanismo. Pero está sin aprobar. Está sin aprobar por el Pleno. Efectivamente, porque hai que, claro, obviamente, desenvolvelo. Está claro. Unha pregunta solo, como se licitou? No, como se licitou? Fíxose unha adxudicación directa polo importe que era para facer o traballo de planificación, de acordo? Vostede sabe que ese informe, esa contratación está informada desfavorablemente, tanto polo Departamento de Intervención como de Secretaría. Bueno, como vostede sabe, as informacións, si nos tuviéramos que ceñirnos os informes favorables estrictamente en todos os ámbitos, hai que ceñirse. Obviamente, pois, non faríamos absolutamente nada. Hai que ceñirse a lei, señor Cabaleiro, a lei. De non ceñirse o Partido Popular a moitos informes, así foi a realidade urbanística deste Concello durante moitos anos. Ben, o conxunto histórico, les parece que falemos do conxunto histórico? Parte
vital da nosa cidade, do noso concello. Bueno, entendía que a parte de desenvolvemento urbano non estaba ainda explicada, que estábamos no debate do departamento. Queredes, pois non teño ningún problema, podemos seguir falando do urbanismo, en este caso, pois falar do desenvolvemento urbano, do deseño do concello, como pensa cada un de vostedes que debe ser o desenvolvemento urbanístico do concello de Tui. E se non me equivoco, lle toca empezar a vostede, señora Núñez. Bueno, pois eu un pouco introducí na pregunta anterior porque entendín que estaba incluído, non? Volvo a insistir que en contra da proposta do Partido Popular, en contra da proposta destes anos de dereita de construir e demais coches, nos propomos humanizar. E, por certo, sobre o comentario que facía agora o señor candidato do Partido Popular, que hai que ceñirse os informes desfavorables de Secretaría de Intervención, lembrolle que están gobernando e que están aprobando moitos proxectos con informes desfavorables tanto de Secretaría como de Intervención. Están gobernando, está gobernando o Partido Popular, vostede pide o voto para o Partido Popular. No, eu pido o voto para José Non Ángel me interrumpe, Fernández por como favor, candidato. estou expondo o meu tema, logo se quere contesta. Bueno, nos estábamos falando do modelo de cidade que queremos. Nos queremos unha cidade humanizada, entendemos que hai que facer aceiras anchas, contrasta moi ben a nosa idea de cidade, a idea de cidade que teñen vostedes. Nos tiñamos unha proposta para a Rúa Casal Aboi de humanizar esa rúa e vostedes a convertiron nun depósito aínda maior de coches cos aceras estrechas onde non poden pasar dúas persoas cun paraguas aberto, onde non pode pasar un carrito dos nenos, non? Son modelos de cidade absolutamente diferentes. E, bueno, sobre ese, atendiéndonos a ese modelo de cidade, pois, como dicen, temos varias propostas. Recuperar inmobles, espacios, como tamén o edificio Avenida Concordia, por exemplo, propiedade municipal, que parece que está nunha zona de guerra, que non se pode ter unha propiedade municipal nesas condicións, ademais nunha entrada á cidade, non? Nos o que propomos tamén é recuperar ese espacio, que aparte é moi amplo, son sótano e 3 plantas de máis de 500 metros, propomos recuperarlo e convertirlo nun lugar de encontro de distintas asociacións, tamén en casa de xuventude, tamén facer aí un local de ensayo, etc. Propomos tamén o soterramento da vía férrea dende a Rúa Colón as Tamaristas. Isto levamos anos levando no noso programa electoral. E logo hai outros temas importantes como a vía de alta capacidade, o acceso, por exemplo, ao polígono de Areas. Unha segunda ronda o podrá explicar en este caso o seguinte interviene o señor Carlos Vázquez Padín. Bueno, nos desde o Goberno Municipal efectivamente executamos por fin, despois de 40 anos de espera, a apertura da Rúa Ourense. Estáse falando agora de aceras anchas, e no proxecto que vostedes visaron en xullo de 2016 non só non había aceras, senón que toda a parte, había unha parte enorme, o actual xardín e o gran paseo que está a rente da área panorámica, simplemente terían quedado como un bodrio, un estercolero de lama, porque non estaba contemplado no proxecto que vostedes visaron en xullo do 2016 e sino modificado, encargado por Converxencia 21, que permitiu que quedara unha zona xardinada e un paseo adicional de 6 metros de anchura. Ademais, volvo a adiantar e informarei polo miúdo que tamén a acusación, ese xogo sucio relacionado co Rúa Ourense por parte de determinados membros da oposición, foi arquivado tamén na mañán de hoxe por parte de Fiscalía. Mire, non houbo nada sucio coas pedras e a fiscal acaba de dicilo hoxe e explicareino. Vostedes querían ensuciar ese logro do meu goberno e non o conseguiron de ninguna maneira, afortunadamente, e a xustiza prevaleceu. Tamén propomos que unha iniciativa nosa e unha idea nosa abrir un túnel por debaixo da Avenida da Concordia que unha zona dos pabillóns deportivos e do número 1 coa Rúa Maristas para permitir que o tráfico e o tránsito entre a parte máis próxima ao río Miño e o centro da cidade non pase pola corredoira para posteriormente poder peonalizar a corredoira, facer dirección de sentido único con aparcamento en Espiga, Calvo Sotelo e González Besada, reorganizar a fachada fluvial da cidade en función do resultado do concurso de ideas promovido polo noso goberno e que mañán presentarei, os paseos fluviais que abranxen toda a ribeira do río Miño o seu paso por Tui, as modificacións do Pexón que están moi avanzadas, tanto a instalación da cámara na aduana como o Pexón en Ribadelouro no polígono industrial e unha nova cartografía para solucionar e para corregir os graves erros
do planeamento urbano do 2011. Señor Cabaleiro, seu modelo de cidade. O noso modelo, que ademais non é un modelo de futuro, era un modelo de presente naquel momento. Repito, nos deixamos redactados todos os proxectos de desenvolvemento do Plan Xeral de Ordenación Municipal, porque ademais é unha obriga legal e un instrumento de planificación que, aínda aprobado polo Partido Popular en 2011, dormía no sono dos xustos dende 2011 ata que nos chegamos. E me recordo que o Partido Popular estivo no período 2011-2015 maioría absoluta. Non só redactamos esos proxectos, redactamos os proxectos de humanización de Augusto González de Sada, de Casa Lavoi, de Canónigo Baliño, da propia Avenida da Concordia. Quedaron redactados todos os proxectos de sendas fluviais, a senda do Louro, a do río Caselas, a do río Miño hacia Salvaterra, a do río Miño hacia Tomiño. Quero lembrar aquí que se perderon ademais proxectos que xa estaban financiados, se perderon subvencións para o financiamento desas sendas. Deixamos ademais moitos proxectos de rehabilitación de edificios públicos, de equipamentos públicos, sobre todo culturales e deportivos, que aí siguen aínda hoxe sin desenvolverse. É dicir, o modelo de cidade obviamente pasa, e o modelo de concello, repito, pasa por desenvolvemento destes proxectos que non poden quedar ao criterio de se nos gustan máis ou se nos gustan menos, porque ademais son de obligado cumplimento. E me sumo á petición que facía antes Carmen Núñez, no senso de que donde nos pretendíamos humanizar, algúns fomentaron incluso aparcamentos pois en doble sentido. Esa é a realidade. Mire, a apertura da Rua Ourense se abriu e se licitou porque un goberno, despois efectivamente de 40 anos e despois de 20 anos e facerse unha expropiación en Tui, culminou esa expropiación. E, por certo, moitos destes proxectos están vinculados tamén ao desenvolvemento de expropiacións ou de actuacións similares, e dende a nosa marcha non é que se culminara ningunha expropiación, nin grande nin pequena, senón nin siquiera se iniciou absolutamente ninguna. Sí, o urbanismo, pois, para nós debe conectarse coa redefinición do papel de Tui na comarca, e para iso debemos preguntarnos primeiro que cidade queremos, en segundo lugar, cal é a imaxe que nos queremos definir. En función destas dúas preguntas que acabo de decir, pois vamos a poder abordar o papel do urbanismo. Dende o Partido Popular, o que queremos é unha cidade para vivir, que atraia visitantes e tamén residentes, e feita a medida das persoas e non dos vehículos. Necesitamos un diseño atractivo da nosa cidade que faga dela algo máis agradable do que temos. Espacios humanizados, unha gran plaza na traseira da área panorámica, que ahora mismo dana a imaxe de Tui. Unha senda peonil na ribeira do Miño, aproveitando as oportunidades que nos dá o Pai Miño. Un embelezamento das entradas a Tui, e tamén embelecer os nosos parques e xardíns que están totalmente abandonados. Eliminación de barreras arquitectónicas, mobiliario urbano. E quería decirlle ao señor Cabaleiro que unha chea de proxectos que se sabe quen ou como se sabe que se licitaron, todos eles reparados, moita teoría, pero pouca práctica. Un par de bancos e un par de parques infantiles, nada máis. Señor Alonso, si non, el turno. Quen, eu? Sí. Bueno, eu creo que o debate debería ser debate, non? E aquí se fala de moitas cousas, pero ninguén asume a súa parte de responsabilidade. O señor candidato do Partido Popular terá algo que ver con que non se contratasen moitas das obras e moitos dos proxectos, porque eu xa o dixen a él noutros foros, de que se se sacaban adiante proxectos, perxudicaban a imaxe do Partido Popular e beneficiaban ao señor Padín. Por lo tanto, aquí cada quen ten que aguantar a súa responsabilidade e asumila. Creo que estamos falando do futuro de Tui e non estamos aquí botándonos as culpas de se un proxecto foi feito con reparos ou non. Creo que todos temos parte de responsabilidade, sabemos que pode haber reparos, sabemos que pode a interventora ou a secretaria decir que non algunha cousa, pero iso non é óbice para que agora estemos aquí debatindo sobre esas cuestións que a maioría da población me interesa. Eu quero falar do futuro. E creo que Tui, pola súa historia, polo seu patrimonio, debe apostar por ser un lugar para vivir no que existan dotacións básicas das que hoxe carecemos. Por exemplo, zonas verdes acondicionadas, parques de lecer, parques infantís, que ten que haber limpeza viaria que non existe, servicios públicos de calidade, centros educativos dignos, dos que carecemos, un conservatorio de música en condicións, a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal, que xa dixen antes, xa me referín antes aos PERIs e a outras cuestións, a aprobación definitiva do PECH, do Plan Especial do Casco Histórico, teñen que servir para o despegue do noso concello.
A actividade comercial ten que ser unha actividade pensada para as persoas, para os residentes, e o máis importante de todo, que ten que haber un plan de accesibilidade para toda a cidade, que non o hai, que está guardado, repito, nun caixón, e iso é absolutamente urxente e necesario. Señor, remate usted e despois temos un turno de intervención. Sí, yo decir que yo creo que coincidimos prácticamente en el 90% de lo que necesita el futuro de Tui. ¿Quién se opone a las humanizaciones de las calles? ¿Quién se va a oponer a que las 3 entradas principales que tiene la ciudad se acondicionen correctamente, se humanicen, se planten árboles, se pongan bancos, papeleras? ¿Quién se opone a todo eso? ¿Quién se opone a la senda del río Miño hacia Caldelas y hacia Actomiño? ¿Quién se opone a revitalizar el casco histórico? ¿Quién se opone a que haya un concurso de ideas para que esta plaza, donde va a haber un parking, espero, un parking subterráneo de 600 plazas, haya un concurso de ideas para que quede una plaza que es el corazón de Tui, uno de los corazones principales de Tui? Pues tengamos ahí una plaza que se disfrute los mayores, los ciudadanos en general y los menores. Es decir, yo creo que en lo esencial, lo que Tui necesita, estamos todos de acuerdo. Es que hay una coincidencia no entre los candidatos, sino entre todos los ciudadanos. Lo que hay es que ponerse a trabajar, lo que hay es que ponerse a gestionar, lo que hay es que ponerse a redactar proyectos, a contratar proyectos legalmente y después a gestionar la financiación de los proyectos para que se ejecuten. Y por tanto, yo creo que esto es lo fundamental. Alguna intervención máis sobre este asunto? Tiña vostede pedido a palabra por alusións? Simplemente por alusións ao señor Alonso. Eu non me vou a baixar ao fango como fai vostede. Non cuestiono a profesionalidade de ninguén, porque eu traballei ás ordes do señor Cabaleiro, as súas, a do señor Padín, señora Núñez, e penso que fixen o meu traballo. Vostede está cuestionando a miña profesionalidade no Concello. Si está dicindo iso, e penso que ningún dos que está nesta mesa pode facer ningún tipo de afirmación nese. Vostede sabe que sí. E me preocupa, porque estou noutro foro e baixarse ao fango. Me parece unha falta de dignidade política. Ben. Señor Cabaleiro, quería intervir. Si decía o candidato do Partido Popular, entendo que do Partido Popular, porque antes se lle decía por as responsabilidades do Partido Popular e dicía que ele era candidato, bueno, pediu voto para José Ángel, candidato, bueno, pues o candidato do Partido Popular e o Partido Popular pues ten unha responsabilidade no deambular deste Concello, lle guste máis ou lle guste menos, con todo tampouco quero dicir que todo o que fixera o Partido Popular este Concello fixo mal, de acordo? Nin todo o que antes se fixo mal, nin todo o mellor o que ahora estamos facendo ben, pero ten que asumir que na parte mala o Partido Popular, pois obviamente, que foi quen xestionou, porque non fomos outros, pois ten importante responsabilidade. É certo que nos puxemos pois un par de bancos e arreglamos un par de parques infantís. Non, fixemos moito máis, e ademais o plan Concellos que elaboramos nós, que temos que executar ainda unha parte do Partido Popular do ano 2015, planificar 2016 e executar 2016, planificar e executar unha parte 2017, e lembro que dese plan Concellos que estaba destinado sobre de todo a recuperación de equipamentos públicos, de infraestructuras educativas e deportivas e tamén de moitos parques e de moitos xardíns. A día de hoxe estamos a mediados do ano 2019, aínda hai preto de 500.000 euros en investir, e vostede sabe perfectamente, porque traballa no departamento de contratación, non lle, cuidado que non quero con isto responsabilizarlo deso, ni moitísimo menos, porque eu lle dou fe de que vostede é un funcionario e eu con unha persoa exemplar, pero nestes momentos hai esa realidade que hai preto de 500.000 euros que se non investimos antes de fin de ano se van a perder, e polo tanto ese foi un traballo que se fixo, porque mire, cando nos chegamos, señor José Ángel, efectivamente, nas rúas de Tui non había nin bancos, tuvemos que colocar bancos, papeleiras, xardineiras, tivemos que facer hasta eso, dotar o casco urbano e tamén a zona histórica e moitas parroquias de mobiliario urbano, do que realmente había unha carencia importante. Señora Núñez. Bueno, eu escoitando falar o señor José Ángel Fernández e o señor Diguedes, eu non entendo nada. Falan dunha cidade para vivir a medida das persoas e non dos vehículos, con espazos humanizados. Di o señor Diguedes que ninguén se oponga a iso. Bueno, pois se ese é o seu modelo de cidade, por que non o fixeron ata agora? Levan gobernando décadas en Tui e non o fixeron. E máis, por que non o fixeron este ano e medio en que o Partido Popular tamén está gobernando? E lembrolle o que fixeron na rúa Casalaboi, que nós tiñamos un proxecto de humanización e vostedes accederon os vehículos, aparcamentos nas dúas sentidos da Ceira. Tamén
volvo a insistir que o Partido Popular está gobernando aínda que non o pareza e siguen aprobando proxectos tanto con reparos de intervención como de secretaría, porque o señor José Ángel parece que non goberna, pero goberna o Partido Popular, vale? E logo fala das entradas de TUI. Bueno, nós, estando no goberno, fixemos algo tan sencillo como limpar as pontes da entrada, pintar as pontes da entrada, que foi algo bastante sencillo, bastante barato e que mellorou moitísimo o aspecto de TUI, que vostedes non foron capaces de facer en 20 anos. Señor Padín, tiña pedido de palabra. Vamos a preguntar ao señor Diguer retóricamente quen se opón a facer os paseos fluviais, quen se opón a facer un parking, quen se opón a abrir a Ourense. Ninguén se opón, pero este goberno por primeira vez está sendo capaz de executalo e de facelo. Fomos capaces, como decía, de abrir a Rúa Ourense, estáse facendo os novos xulgados, que é unha obra da Xunta de Galicia, non unha obra municipal, pero houve que luitar a brazo partido dentro do Concello porque había intentos internos de frenalo e de obstaculizalo. Houve que pedir un informe externo á Xunta de Galicia porque o informe xurídico era impedía a súa construción. Houve que executar o Palco da Música, que traía problemas da xestión anterior. Incluso hai unha certa trifulca entre o BNG e o PSOE, porque o PSOE se atribúe esta obra no seu programa e o BNG dice que non é do PSOE, senón que do BNG. Mire, quen o fixemos fomos nós, os de Converxencia 21. Teño que afiarlle, señor Fernández, que vostede renegue dos seus compañeiros de partido, excelentes compañeiros do meu goberno. E mire, señor Cabaleiro, é moi fácil encargar proxectos sin ton nin son, reunirse con un proxectista, encargar un proxecto até o volumen de 15 millóns de euros de execución, cando vostede era alcalde, o Concello tiña un remanente moi cuantioso, pero moi inferior a esa cantidade para poder executar ese orzamento. Din que non existe limpeza viaria, pero non se enteraron de que foron vostedes que iniciaron a licitación da limpeza viaria e que foi adxudicada en abril do 2018, non se enteraron? Pois eu creo que os cidadáns de Tui sí que se enteraron. Bueno, señor Alonso, hai unha serie de contradicións que achegue un pouquiño o micro, me están insistindo. Se fala aquí o señor Padín di que ele é o responsable de abrir a Rúa Ourense. Eu creo que todos os cidadáns de Tui non fe falta que nin eu llo rebata, só saben perfectamente, e o que fixo o señor Padín foi un apaño que significa esa mini rotonda que hai aí, esa vergonza para todos os cidadáns de Tui. Mire, os paseos fluviais, cando nós estábamos no goberno, eu non levaba isto directamente, pero os paseos fluviais se ia da man de Tomiño e de Salvaterra. O Concello de Salvaterra acaba de inaugurar fai un par de meses un paseo que ven desde Salvaterra, pasa pola Filla Boa e chega ata Porto hasta a desembocadura do Caselas, e o Concello de Tui non fixo nada. E había financiación, a Diputación iba a pagar o 70% deses proxectos, vostedes deixaron marchar. Salvaterra ten o paseo aberto e Tui ten silvas. Eu ainda estuve onte por ali, o paseo foi inaugurado no ano 94 e ainda hai pontes de madeira, etc, etc. O que había era que recuperalo e colocar unha ponte sobre o río Louro. Vostedes foron incapaces. Por lo tanto, déixese de presumir, déixese de alardear. E está moi ben, estou moi contento co que acaba de decir, que está orgulloso dos seus compañeros do Partido Popular, do que o candidato renega. E eu digo que o candidato do Partido Popular ten que asumir a responsabilidade do Partido Popular neste goberno. E se non o fai, está sendo desleal cos seus compañeros, nada máis. Porque vostede diga. Ben, eu creo que é momento de pasar. Lle digo que levamos 1 hora e 8 minutos de debate, nos queda moitísimo, non, evidentemente, eu xa lles decía que iba a ser casi imposible que completáramos todos os temas, pero si lles parece, vamos pactando aqueles que a vostedes non lles interesa que queden atrás. Eu creo que o conxunto histórico non debería quedar atrás. Se a vostedes lles parece ben, nos centramos uns minutos no conxunto histórico e agora hai unha serie de asuntos que lles vou pedir un pouquiño máis de axilidade, de acordo? E nos volveremos a parar noutros. No conxunto histórico creo que podemos pararnos. Por exemplo, comeza vostede, señor Padín, cal é a súa proposta para o conxunto histórico? Todos estamos de acordo que a xoia da corona, o segundo patrimonio máis grande de Galicia. Que facemos co conxunto histórico? Bueno, nos propoñemos e abogamos pola aplicación da recente lei de rehabilitación de Galicia, que pon a disposición dos concellos unha serie de ferramentas e de instrumentos para favorecer e incentivar a renovación e a rehabilitación das casas dos conxuntos monumentais, a aprobación do PECHA, que está moi avanzado e deberá estar aprobado entre finais do 2019 e principios do 2020, continuar coa integración de Tui no programa Rexurbe da Xunta de Galicia, que está iniciando este ano e que foi unha petición do Goberno Municipal actual á Xunta de Galicia, e agradecemos esa inclusión. Van a comprar
van a comprar unha serie de vivendas para proceder á súa rehabilitación. Hai que recordar que o programa resistía antes e foi petición do meu goberno que TUI entrase. Tamén tivemos a iniciativa que foi sistemáticamente frenada pola oposición municipal de facer o concurso de ideas para a renovación da frente fluvial, da fachada fluvial do río. E é moi importante integrar o río co conxunto monumental, porque un dos problemas graves que ten o conxunto monumental é a súa orografía, a dificultade de acceder ao centro urbano desde determinadas zonas, sobre todo a Rúa Cuenca, ao conxunto monumental. Daí a compra do teatro principal, que tamén executou o meu goberno, e a importancia desa integración entre río e conxunto monumental para volver a facer do conxunto monumental o centro da cidade de Tui. Moi ben, lles estou apurando un pouquiño para que nos detemos máis causas. Señor Cabaleiro, Bueno, a compra do teatro principal a deixou programado o anterior goberno cunha reserva de crédito de 30.000 euros, punto e seguido, porque ademais con cargo ao plan Concellos. Eso para aclarar. Segundo, non hai ningún riferrafe ca compañía do Bloque Nacionalista Galego. É certo que no noso programa asumimos como xestión de goberno toda a xestión feita na área de patrimonio. Eu sempre digo públicamente, o dixen e o digo, nunca falo en nome ni siquiera do Partido Socialista, ni siquiera nos mítines, sempre falo en nome de goberno, e hoxe aquí públicamente digo que a labor que fixo Carmen Núñez, que ademais chegaba, que era unha profesional da medicina, que chegaba con certo descoñecemento do medio, a labor que fixo foi espectacular, e non estamos falando de promesas, de realidades. Por primeira vez na historia deste Concello aprobouse de forma provisional o Plan Especial de Protección do Casco Histórico. Sempre nos preguntaba a oposición por el cando se aproba definitivamente. Un ano e medio despois, nin siquiera se completaron as autorizacións sectoriais para a aprobación definitiva dese Plan Especial de Protección do Casco Histórico. Púxose en marcha de novo a oficina do ARI, que quedara literalmente pechada dentro do anterior goberno. Púxose, como xa dixen antes, mobiliario urbano no ámbito do casco histórico, peanalizouse tamén todo o conxunto histórico, e aquí tamén é certo que sí este proxecto viña bastante avanzado, e teño que recoñecer aquí tamén a labor de Nicolás Lorenzo Montes, que foi o anterior concelleiro de Patrimonio, que fixe unha boa xestión, e eu creo que non estuvo suficientemente respaldado polo alcalde, senón eu penso sinceramente que en aquel momento hubiera avanzado moitísimo máis. E me alegro que, señor Carlos Vázquez Padín, que diga vostede que o plan Rexurde se vai aplicar en Tui, porque vostede o pediu, pero entonces pida tamén que amplíen o ámbito da actuación do plan Rexurde, porque deixa fora a zona de respeto, deixa fora San Bartolomé, deixa fora zonas do ámbito histórico que obviamente debían estar dentro dese plan Rexurde. E o turno de José Ángel Fernández, Partido Popular. Todos sabemos que o conxunto histórico é o segundo en importancia e extensión de toda Galicia. Está nunha situación crítica, un estado de ruína das vivendas, claramente, bueno, a verdade é que a proposta nosa é a plena recuperación e rehabilitación do conxunto histórico. O plan Resurbe é unha proposta da Xunta de Galicia. Dice o señor Padín que yo pediu o director do IGOS. Bueno, non sei se coñece a Lofasga, pero o director do IGOS pois non é quen ten que decidir sobre iso. En tal caso sería o conselleiro correspondente ou a Xunta de Galicia no seu consello. Temos que conseguir a aprobación definitiva do PEPCHA. Falaba de que o señor Lorenzo Montes é do PP, non é do PSOE, nin do Bloque, é do Partido Popular. Esta formaba parte do Partido Popular. Hai órganos colexiados no Concello que deciden iso. A recente lei de rehabilitación, que entra en vigor o próximo 22 de maio, que vai asilizar moitísimo, é unha lei aprobada pola Xunta de Galicia. Non sei se tamén lle debemos ao señor Padín que lla pedira. Penso que non. E falando da área de rehabilitación, pois parece que, como decía o Bloque Nacionalista Galego, nalgún deses memes que fai tarde piaches, bueno, a peatonalización da zona monumental foi do goberno do PP, non olvide. Vostedes solamente tuveron que darlle a un botón para subir e baixar as pilonas. E despois, os proxectos de iluminación do conxunto histórico que vostede fixo non cumplían para nada a normativa e non sei nin como se licitaron. E por último, fixo un contrato menor, sin 3 orzamentos, para o ARI, para contratar unha arquitecta. Non sei se vostede sabe que hai moitísimos arquitectos en Tui. Vostede contratou, o señor Cabaleiro tamén, a candidata que vai en Valga como primeira cabeza de lista. Eu non sei se isto, e ademais ela dice que se presentou como alternativa para acabar coas políticas clienterales e caciquiles. Menudo exemplo. Bueno, señor Alonso, toca a min. Sí, eu creo que estamos no primeiro turno, despois por alusións para o señor Padín se confunde moito. Está falando da oposición municipal, de que a oposición municipal tumboulle proxectos. O señor Padín é inconsciente ou non se dá conta de que el mesmo perdeu a súa maioría.
polos seus delirios, pola súa forma de gobernar, el se quedou en minoría. E eu, a pregunta que quero facer ao señor Padín é: vostede está gobernando co Partido Popular e vostede se terá que entender co señor José Ángel, e vamos a ver quen é o alcalde no futuro se gobernan e quen é o teniente alcalde. Estamos falando do conxunto histórico, señor Alonso. pero que estou falando porque vos esa pero, cita. Eu creo que o casco histórico de Tui ten que ser un sitio para vivir, residencial, no que convivan as persoas e os servicios. E, desde logo, a paralización do casco histórico, dende a aprobación do plan especial do casco histórico dende outubro de 2017 é alarmante. E poño, por exemplo, que agora hai un requerimento da Dirección Xeral de Costas do Estado pedindo que a traducción que se mandou do galego ao castelán fose mínimamente lexible, porque foi unha auténtica vergoña. De feito, hai unha queixa porque dice a lei de costas, a traducción que fixo o traductor, que non sei canto se pagou por esa traducción, o señor Padín terá que explicarlo, puña lei de espaldas. Por lo tanto, esa é a maneira de traballar do goberno do Partido Popular e do goberno do señor Padín. A preocupación polo PECH é mandar unha mala traducción que iso retrasa moitísimo máis aínda a súa aprobación. Sí, muchas gracias. El casco histórico de Tui, sin lugar a dudas, y es la opinión unánime de todos, me imagino, es la joya de la corona de la ciudad de Tui. Eso es evidente. Es cierto que el plan especial del casco histórico se contrató en el año 2011. Estamos en el año 2019. Han pasado 8 años y no está aprobado definitivamente. Eso es una realidad, es un hecho que está ahí. Yo me preguntaría si en estos 8 años se hicieron las calicatas del saneamiento del casco histórico, si se hicieron las calicatas del abastecimiento de agua del casco histórico. Por eso creemos del todo necesario copiar el modelo, hay que copiar lo bueno de los demás, el modelo del consorcio del conjunto histórico de Vigo, que es un conjunto histórico denominado así, pero nada que ver con el nivel, la categoría y la trascendencia histórica que tiene el casco histórico de Tui. Por eso nosotros proponemos un consorcio del casco histórico donde se impliquen igualmente las administraciones, la administración autonómica y la Diputación Provincial, juntamente con el apoyo de fundaciones importantes para financiar en proyectos. Y que este consorcio contrate la redacción de un proyecto integral del casco histórico en su conjunto, incluido el saneamiento y el abastecimiento, a ver cómo está el saneamiento y el abastecimiento, como hizo hace poco tiempo también la fortaleza de Valencia, de nuestra hermana Valencia. Y eso es fundamental. Y la pieza básica, el instrumento eficaz y el instrumento financiero para ese proyecto integral es un consorcio, que a su vez ese proyecto sí que puede ser financiado con fondos de la Unión Europea. Máxime si tenemos el apoyo de Valencia como una eurociudade. Y creo que ese es el camino a seguir cara al futuro. Un proyecto integral que además el consorcio serviría para asesorar y gestionar también las iniciativas, tanto particulares como las iniciativas de servicios de hostelería que puede compatibilizarse, como dice el señor Alonso, con el fin residencial de manera primordial. Señora Núñez, resumindo moitísimo, de Aquenda, claro. Resumindo moitísimo, nós apostamos pola recuperación do patrimonio, a rehabilitación do palco da Corredoira que estaba licitado cando tivo lugar a moción de censura, a rehabilitación do palco do cruceiro de San Bartolomé que levou a cabo o BNG, a compra do teatro principal como primeiro paso de cara a súa rehabilitación. Alegrome moito que o Partido Popular lle preocupe ahora tanto o teatro principal. É unha pena que non pensara antes nel neses 20 anos de goberno que tivo o Partido Popular en Tui, porque así non estaría no estado de abandono en que está. En segundo lugar, a peonalización, que o señor Padín sempre me acusa que foi o único que o fixen. Lembrolle que a ordenanza de peonalización está aprobada definitivamente dende maio de 2014. Dende maio de 2014 a maio de 2015 o Partido Popular non fixo absolutamente nada. E por iso, seguramente, o señor Montes se marchou do goberno do Partido Popular. Podemos falar das pilonas, de como se recepcionaron esas pilonas polo Partido Popular. Podemos falar de todos os expedientes en tramitar da peonalización. Podemos falar de todo iso se quere. Sobre a oficina de rehabilitación, acabo de enterarme que a profesional que traballa na oficina de rehabilitación sexa candidata do PSOE no Concello de Valga. Non o sabía. Non me interrumpa, por favor. Non me interrumpa. Eu só vin nela e mo demostrou no ano que traballou comigo unha gran profesional. E lembrolle
xa lles advertín en outubro de 2017, cando tivo lugar a moción de censura, que o contrato remataba. Agora mesmo, vostede que está gobernando, aínda que non o pareza, o Partido Popular está gobernando, vostedes teñen esa oficina de rehabilitación traballando de forma irregular, sen contrato. Vostede que é tan estricto cos reparos de intervención e de secretaría. Bueno, un matiz sin importancia. Es un matiz. Como se ha nombrado aquí a Nicolás Lorenzo Montes del Partido Popular, creo que las elecciones del 2015 se dio de baja en el Partido Popular y se integró en Alternativa Tudense, si la memoria no me falla. Dito queda. Matiz. Estaba no Partido Popular. Sí, pero bueno, Ahora lles propoño... Pero estaba no Partido mínimamente, Popular. sí. Eu, José Ángel, se algo non esperaba de vostede era que me diga que nos contratamos, digamos, por afinidade política unha profesional, cando naquele momento ni siquiera era candidata. Era concelleira. Pois nin nos sabíamos, ou nin nos sabía, porque ademais nin coñecía esa persona. Hombre, eso... No, é unha baixeza, é o que acaba de facer vostede, é unha baixeza porque está presumindo algo do que non ten probas e non é certo, de acordo? E polo tanto, creo que esa cuestión, eu creo que afea bastante neste feito, nada máis. Bueno, e ahora eu, se lles parece, lles propoño que os próximos temas os tratemos moi brevemente, porque son asuntos moi concretos e é simplemente explicar brevemente que propoñen. Todos coinciden en maior ou menor medida, cos seus matices, en que o aparcamento é un problema en Tui. Coinciden todos con matices. Ben, que solución propoñen? E aquí propoño que sean breves e así podemos avanzar en temas. Simplemente sobre o aparcamento, o consideran un problema e que solución propoñen. Comeza vostede, señor Cabaleiro. Bueno, sobre esta cuestión podemos falar con moita propiedade, non? Porque nos cando chegamos ao poder nos atopamos, obviamente, que había unha situación de carestía de plazas de aparcamento. Unha das primeiras cosas que fixemos foi empezar a vixiar a zona azul, e a pouca zona azul que hai vixiada xa xenera certa mobilidade, e despois, obviamente, tamén estamos interesados en facer un parking subterráneo na traseira de la panorámica, e fixemos unha oferta pública a que só concurriu unha empresa. Só houve unha empresa en toda España interesada en executar esa obra. Era un parking soterrado dunha planta que tiña un custo alrededor dos 3 millóns de euros, e a empresa o que pedía como contraprestación era a execución durante 40 anos a concesión durante 40 anos desa obra, cousa que nos parecía razonable toda vez que iba a facer unha inversión, pero ademais o que pedía a empresa para, obviamente, cubrirse as espaldas e cubrir a inversión era que todo o casco urbano de Tui fose zona azul de pago, e polo tanto nos parecía que nos non podíamos consentir eso porque a empresa non estaba arriscando absolutamente nada, viña única e exclusivamente xa a beneficio feito, e polo tanto nós non viabilizamos esa cuestión, nin a viabilizaremos nunca, porque non vamos a entregar o chan de Tui a ningunha empresa privada. E digo que falo con propiedade porque nós xestionamos esa cuestión e sei perfectamente o interés financeiro que tiña a empresa nesta operación. Señor Fernández, José Ángel Fernández. Sí, somos conscientes de que existe unha necesidade de planificar a mobilidade na nosa cidade e, sobre todo, o estacionamento. Pero antes de falar de aparcamento, pois debemos de falar de mobilidade, de como acceder aos lugares públicos. O protagonismo é sempre das persoas e non dos vehículos. Por lo tanto, é preciso, primeiro, facer un plan de mobilidade serio e, en función das necesidades dos residentes e dos visitantes, pois crear áreas de estacionamento. No Partido Popular sí que creemos nun parking de 1, 2, 3 plantas as que fagan falta, pero que sí que non estaríamos nunca de acordo en establecer zona azul. Unha zona azul, que había un proxecto por aí de 25 rúas afectadas pola zona azul, cunha xestión de servicio público de estacionamento da hora. En resumen, podemos resumilo en parquímetros, tasas, recaudacións, tickets. Eso non pode ser. O Partido Popular aposta por a asunción do coste por parte do Concello de un aparcadoiro soterrado de titularidade municipal cun control sobre as tarifas que posibilite a necesidade de ter unha tarifa reducida e, sobre todo, que os veciños das parroquias non veñan a Tui a pagar. Pagan impostos en Tui, pero non teñen por que vir a pagar a Tui. Lastraría as arcas municipais e tamén lastraría o comercio facer unha concesión de obra pública como a que se pretendía. Señor Alonso. Bueno, vamos a ver, En Marea cree que as medidas teñen que ser urxentes e
plantexarse a construción dun parque soterrado, iso supón pois un tempo de execución da obra que pode ir a 1 ano ou 2 anos. E creo que hai que adoptar medidas inmediatas, porque son 4 anos, e en 4 anos temos que actuar xa. De xeito inmediato, nós creemos que é necesario, cos informes pertinentes da policía, sobre todo, facer unha reordenación do tráfico, empregando sentidos únicos de dirección nas rúas, e, desa maneira, tamén conseguir estacionamento en batería. Ao mesmo tempo, a zona azul que hai implantada gratuita na zona da Corredoira se pode ampliar e, iso sí, é necesario que este vixiada para que haxa rotación de vehículos. Se o propietario dun vehículo que estaciona cada 2 horas o ten que retirar, vamos a crear unha bolsa de aparcamento cerca do centro de Tui que permitirá a xente facer xestións bancarias, ir ao Concello, ir á Facenda ou facer as súas compras. Pero é necesario iso. A construción dun parque soterrado nos parece que pode ser necesario, pero non é ahora mesmo algo que se poida acometer xa e dicir da noite para mañá ter un parque soterrado. Por lo tanto, creemos que unha primeira medida sería esa e despois iniciar a tramitación e a execución desa obra, pero o primeiro é reordenar o tráfico. Neste caso, señor Lidguedes, continúa vostede. Sí, ya dije al principio del debate que el principal problema que tiene la ciudad es el aparcamiento. Nosotros tenemos la solución definitiva, apostamos evidentemente por el aparcamiento subterráneo de 2 plantas y 630 plazas de aparcamiento. Evidentemente con las condiciones que establezca el ayuntamiento. Es competencia de la corporación municipal en pleno esa decisión, aprobar el pliego de condiciones económicas y técnicas de ese aparcamiento. Nosotros vamos a defenderlo, estemos donde estemos y tengamos los corporativos que tengamos después del 26 de mayo esta tesis. Si TUI no tiene aparcamiento, no tiene futuro. Ni futuro económico el comercio, ni el futuro económico la hostelería, ni la promoción turística del casco histórico. Evidentemente, lleva su tiempo. Paralelamente, hay que aprovechar todos los espacios físicos que rodean la ciudad de Tui con un contrato de cesión de uso con los propietarios, pero que asuma el ayuntamiento el acondicionamiento de esos aparcamientos por dignidad de la propia ciudad, por la estética de la ciudad, por la armonía de la ciudad, juntamente, evidentemente, con un estudio de movilidad, evidentemente. Pero creemos que si esta corporación, después del 26 de mayo, no asume que esto es lo más fundamental, pues TUI lo va a padecer en el futuro inmediato, como lo está padeciendo ya, de manera grave, pero sobre todo los que invierten, los que arriesgan, los que crean empleo, los que crean riqueza. Señora Núñez, a súa opinión sobre o aparcamento. Construirían vostedes un aparcamento? Bueno, pues nós nesa cidade humanizada que defendemos entendemos que debe haber aparcamentos disuasorios. En ese sentido, propomos estudiar a posibilidade de mercar as parcelas da finca Patazumba, a proposta feita por Alternativa Tudense, polo señor Capón no último pleno, que nos consideramos moi acertada. Esa finca nos adicaríamos tanto a zona verde, lembramos de paso a singularidade do seu horro, patrimonio protegido, e adicala tamén a aparcamento en superficie, porque ese sería un bo aparcamento disuasorio. E a partir de aí, estudiar que déficit de plazas hai, a que capacidade debería de ter o aparcamento soterrado, e que, dende logo, por suposto, debe de ser público e nunca debe ir asociado a zona azul de pago, simplemente porque sería insusto, nomeadamente para os veciños das parroquias. Entendemos que un aparcamento soterrado non debe dar perdas, tampouco ten que dar beneficios, o Concello non é unha empresa, non é un negocio, e ademais é sobre todo o beneficio se ten que entender, na nosa opinión, non só en termos económicos, tamén en termos de bienestar para os veciños e beneficios sociais. E remata aquí na intervención, señor. Este é outro problema de décadas que o meu goberno deixou moi próximo da súa solución final. Temos preparada xa un anteproxecto e temos preparado xa toda a documentación para facer unha licitación dun parking subterráneo, dunha planta vinculado á zona azul. Pero é verdade que a opinión pública e os cidadáns teñen dereito a opinar se están dispostos a facer isto. Por tanto, Converxencia 21, e xa o dixen no meu libro, a miña visión do futuro de TUI, propón que a través dunha plataforma de participación cidadá os cidadáns, os contribuintes, poden optar entre dúas opcións. O parque subterráneo dunha planta vinculado á zona azul ou ben un parking en altura, como se fai en toda Europa. O parking subterráneo é unha manía española, é moi típico exclusivamente de España. En toda Europa os parkings son en altura e é moito máis barato facer plazas de aparcamento en altura. Por tanto, nós, se gobernamos, vamos a someter a decisión dos cidadáns a través dunha plataforma de participación cidadá
esta decisión. É fundamente irresponsable e populista decir, e os outros 5 candidatos parece que están de acordo, que o Concello ten que pagar a machamartillo 5 millóns de euros ou 6 millóns de euros en facer un parking público, cando acabamos de ser testemunha da quebra do parking de Baiona, acabamos de ser testemunha da quebra do parking de Lalín, e miren, o populismo xa sabemos a onde leva os países. Non hai ningún parking público que funcione satisfactoriamente en toda España. É ao revés. Sí. É ao revés. Sí. É ao revés. É que queban os privados. Con calma. Primeiro, señor... Eu, si se me permite... Pero moi brevemente, quero vale, decirle vamos ao señor Padín que non sei se ten problemas de audición, pero eu non dixen nada de construcción dun parking soterrado. Eu falei de reordenación de tráfico. Me parece unha falta de respeto. Me parece unha falta de respeto que estemos nun debate e que vostede veña con esas monsergas. Mire, o que está vostede... Mire, non me recordo que pasou nun pleno, porque lle quero recordar que vostede levaba isto e o Partido Popular lle dixo que non lle aprobaba. E compañeros do seu goberno dixeron que non lle aprobaba e tuvo que retiralo, así que estemos calados. Señor Diz. Sí, desde luego, nosotros defendemos el aparcamiento subterráneo. El aparcamiento en altura es un disparate, es un impacto visual que sería lo único que nos faltaba ya, un aparcamiento en vertical. Eso sería ya, eso de plano no y no. El subterráneo sí, evidentemente nosotros vamos a defender primero un pliego de concurso público para que la iniciativa privada pueda concurrir. Primero, la iniciativa privada sí puede concurrir, una vez que la corporación, insisto, por mayoría absoluta, apruebe un pliego de condiciones técnicas y económicas. Y después, si evidentemente queda desierto, pues yo defenderé, nuestro grupo defenderá en el ayuntamiento, intentará convencer a la mayoría de que se haga el aparcamiento con fondos municipales. Sin aparcamiento no hay futuro en la ciudad. Eso lo tenemos muy claro. Señor Cabaleiro. Si, bueno, fío tamén do que comentaba antes a candidata do Bloque Nacionalista Galego, Carmen Núñez, no senso de que tamén hai que agradecer a Miguel Ángel Capón non só a xestión para intentar a compra dos terreos, sino que ademais, mira, aquí teño o documento de cesión dos terreos da Sareb, das unidades de execución da Sareb, están cedidos en uso ao Concello para a utilización como aparcamento disuasorio, e sobre isto, nesos terreos, non se fixo absolutamente nada. Aquí está o documento de cesión. Pero, por eso, estos terrenos es muy importante hacer una modificación puntual del planeamiento para cambiar el uso y el fin de esos terrenos, y después el ayuntamiento o bien los compra o bien los expropia. Pero antes, previamente, el cambio de uso. Ben, levamos un rato falando, nos queda media hora de debate e toca falar do TUI rural, das parroquias, de todo aquilo que non ten nada que ver ni con a ordenación do casco urbano nin o conxunto histórico. Aquí eu tamén lles vou a pedir brevedade, porque en cada parroquia podríamos estendernos longamente, non? Vai haber unha intervención en segundo turno, sí. Decir que me gustaría que trataran de explicar a súa visión de como se debe actuar, como debe actuar o Concello no desenvolvemento en todos os ámbitos das parroquias, que sexan o menos puntuais posible, porque senón, xa digo, se nos vai do tempo, non? En xeral, que falen en xeral. E neste caso comeza vostede, señor José Ángel. Resumidamente, non vamos a facer un análisis de cada unha das parroquias, evidentemente. Claro, que lles pido. Pero que sí que temos que decir que están actualmente totalmente abandonadas. Eu veño a falar, señora Núñez, do futuro, non veño a falar do pasado do meu partido. En ese sentido, teño que decir a realidade. A realidade é que están totalmente olvidadas. Están totalmente olvidadas. Existe unha precariedade na limpeza das malezas, apodérase de todo. Evidentemente isto non se resolve cun bando de alcaldía que diga que hai que limpiar antes do 31 de maio, porque se vostede obliga aos propietarios a limpiar, primeiro que ten que facer é limpiar as propias. Tamén temos que falar do patrimonio cultural das parroquias, que están totalmente abandonadas. As pozas, lavadoiros, muiños, igrexas están totalmente, desarticuladas. E nós para iso queremos crear unha concellería específica de parroquias, potenciar o rural, achegarse aos veciños. Os veciños necesitan ser escoitados, e para iso vamos a recuperar tamén a figura do pedáneo, que é importante, ese importante portavoz e conexión do Concello e o rural. Temos que darlle ás parroquias infraestructuras básicas, pistas sin asfaltar desde hai anos, a ninguén se preocupa, parques infantís, en definitiva, un auténtico despropósito, como diría o señor Cabaleiro, non? O comercio rural tamén é unha despreocupación dos nosos gobernantes.
A seguridade viaria en moitísimos dos puntos tamén é deficitaria. Bueno, salvo en Candelas, que invertiron 600.000 euros. Bueno, non sei se son 100 millóns das antiguas pesetas. Señor Alonso. Bueno, eu estou falando na campaña de que hai moitos paracaidistas. Eu hoxe estou mirando tamén aquí moitos paracaidistas, porque resulta que o concelleiro de obras, que é o responsable do mantemento das vías públicas, da limpeza viaria, etc., etc., é o seu compañeiro Antonio Castronegro, do Partido Popular, e primeiro tenente alcalde. E vostede parece que non o coñece de nada e que renega do seu traballo. Moi mal feito e unha deslealdade pola súa parte. Mire, as parroquias teñen que ter os mesmos servicios co centro. E falamos de transporte, de limpeza, de internet, de telefonía móvil. Está todo por facer en algunhas das parroquias. E vostedes, o Partido Popular, gobernaron con maiorías absolutas durante anos. E non quero falar de ninguna en concreto, pero está todo abandonado. Hai que facer unha reordenación forestal colaborando coas comunidades de montes. Non podemos seguir pensando na plantación de eucaliptos. No ano 2017 ardeu unha parte importantísima deste concello e terminará ardendo toda Galicia. Hai que colaborar coas comunidades de montes. Hai que potenciar e promocionar o consumo de produtos ecolóxicos. As parroquias necesitan fixar poboación e iso todo só se pode conseguir con unha política pensada para esas parroquias e con atención a esas parroquias, cousa que, por desgracia, o seu goberno, conxunto de PP e Converxencia 21, non está a facer, e as queixas son palpables. Coincido con el señor Alonso. Hay que decir que las parroquias de nuestro municipio, las 11 parroquias, representan el 70% de la población, de los vecinos del municipio. Por tanto, es algo que tenemos que tener muy en cuenta a la hora de tomar decisiones políticas y sobre todo presupuestarias, ¿no? En las parroquias tiene que haber un plano de igualdad entre los vecinos de las parroquias y los vecinos de la ciudad. Tienen que tener los mismos derechos y los mismos servicios. El abastecimiento hay que rematarlo donde falte, el abastecimiento de agua. Tenemos que preocuparnos de los centros educativos, de las asociaciones culturales, colaborar y tener una relación muy estrecha con las comunidades de montes, por lo que significa, hay que pensar que las comunidades de montes son los propietarios prácticamente del 70% del suelo del territorio municipal de Tui, y hay que decir también que tenemos 3 parroquias donde puede haber un desarrollo empresarial, tanto Areas, la ampliación del parque empresarial, 80.000 metros, en Guillarei tenemos 160.000 metros por desarrollar, Ribadelouro 80.000 metros cuadrados por desarrollar, por tanto también hay una actividad empresarial. En las parroquias reside un capital humano muy formado, muy importante, y al mismo tiempo en las parroquias reside una red empresarial muy importante. Pero fruto de todo esto hay que tener muy en cuenta los centros educativos, que es la base, porque ahí están los niños y los niños y los jóvenes, y tenemos que preocuparnos de su acondicionamiento. Evidentemente nosotros estamos a favor de recuperar la figura del pedáneo y de los celadores, y yo quiero hacer un reconocimiento público a la labor extraordinaria que realizan y que han realizado durante muchos años los profesores de los centros educativos de Tui, que gracias a su trabajo pues hay unas buenas generaciones de gente muy formada y muy bien preparada. Muchas gracias. Señora Núñez. Bueno, eu teño moito que contestarlle o candidato do Partido Popular, pero vou empezar por un tema ahora que lle preocupa tanto ao Partido Popular o patrimonio, unha pena que non lle preocupara antes. Vou empezar correxíndolle un erro. Nun acto público vostede dixo que ia a buscar auga a Fonte de Rodas e que o PSOE di que arranxara, e textualmente dixo: fun hoxe pola mañán e a vin igual que sempre. Claro que sí, pero voulle explicar, non foi o PSOE, é o BNG, o Bloque Nacionalista Galego, o que dicimos que cando tiñamos a responsabilidade da Concellería de Patrimonio solicitamos e obtivemos unha subvención para rehabilitar a fonte ao lavadoiro de Rodas, subvención que o goberno do Partido Popular e do señor Padín perderon, igual que solicitamos e obtivemos unha subvención para rehabilitar a ponte do Mosteiro de Pesegueiro, subvención que o goberno do Partido Popular e do señor Padín perderon. E digo máis, estas convocatorias para recuperar o patrimonio, é unha convocatoria anual de recuperación de elementos do noso patrimonio, a través da cal, por certo, rehabilitamos o palco do cruceiro de San Bartolomé. Pois ben, nos anos 2018 e 2019, dende que gobernan o PP e o señor Padín, Tui non presentou ningún proxecto a esta convocatoria. É o único concello da comarca que non presentou ningunha proposta. Nós que propomos presentar proxectos a estas convocatorias e a todas as que haxa para rehabilitar esa fonte, ese lavadoiro de Rodas, para que vostede poida ir a buscar auga, vostede e o resto dos veciños.
para rehabilitar a Ponte do Mosteiro en Pesegueiro e para rehabilitar pouco a pouco todos os elementos das nosas parroquias, fontes, lavadoiros, muiños, recuperalos, catalogalos e sinalizalos, estendendo ás parroquias a sinalización que xa fixemos cando tiñamos a responsabilidade de área de patrimonio na cidade histórica de Tui e aproveitar para recuperar a toponimia, por certo. Señor Padín. Vamos a ver, o Estado, a Administración, este inferno burocrático no que vivimos foi destruindo a capacidade do rural de xenerar riqueza, foi destruindo a posibilidade de que haxa producións agrícolas e gandeiras rentables. Eu sempre digo orgulloso que me criei con leite de malvas. Persigue aos pequenos produtores de viño, persigue aos pequenos produtores de aguardente con multas verdadeiramente leoninas. O propio Estado foi destruindo a capacidade de generación de riqueza no rural. En iso é no que hai que focalizar, na generación de riqueza no rural. Por iso o meu goberno xa ten no trámite final, no trámite definitivo de aprobación na Xunta de Galicia a ampliación e regularización de 180.000 metros cuadrados no polígono de Ribailouro. Por iso me dirixín á Comunidade de Montes de Guillarei para que inicie o mesmo procedimento de regularización, de modificación do pexón para disponibilizar solo industrial con seguridade xurídica en Ribailouro. Tamén encargamos un proxecto de marquesinas para unificalas en todo o rural personalizadas co nome da parroquia. Despois da auditoría enerxética que pedimos, encargamos nós e que xa se nos foi entregada, poderemos mudar a tecnoloxía e colocar en todo o rural tecnoloxía de LED, mellorando o servizo, un servizo moi importante no rural por cuestión de seguridade. Tamén propomos a creación dunha brigada dedicada ao mantimento correcto das pistas, que é verdade que é francamente mellorable. Propomos tamén a supresión dos PERIs, que afecta a unha zona do rural, e fomos o primeiro goberno municipal que ella adxudicou a unha empresa o mantimento dos elementos de xogo dos parques infantís. Moi rápido, en relación aos elementos patrimoniais, ten que ser a sociedade civil axudada polo Concello que o faga. Todas as rehabilitacións dos anos 90 de lavadoiros, de muiños están novamente na ruína, e quero poñer un referente. Entón temos un gran referente de como se deben facer as cousas. A Asociación dos Burros Fariñeiros, a sociedade civil organizouse e tivo a capacidade de rehabilitar e de conservar o patrimonio. Ese é o camiño. Señor Cabaleiro, remata vostede. Bueno, creo que o fundamental no rural é fixar poboación, é dicir, que as persoas que vivan no rural se sintan cos mesmos servicios, ca mesma calidade de vida que as persoas que viven nun entorno urbano, e polo tanto que a xente viva se asente e queira cada vez vivir máis xente no rural. E o rural de Tui, a pesar dos moitos problemas, ten moitos atractivos, e creo que tamén temos que recoñecer o que decía antes, que tamén no pasado hai cousas que se fixeron ben. O Concello de Tui é o Concello que ten a rede de saneamento máis extensa, posiblemente toda Galicia, de abastecemento máis extensa. Temos moitísimos equipamentos deportivos e educativos que obviamente temos que facer un esforzo importante para tratar de mellorar as condicións dos mesmos. Mire, señor José Ángel, os plans da Diputación 2014 e 2015, que ademais eran menos de 300.000 euros cada un, o proxecto que tiña o Partido Popular para o rural eran pavimentacións. O 90% destas obras son pavimentacións. Nos mudamos esa orientación e empezamos a investir pois en recuperar colexios, en recuperar pabellóns, en recuperar parques infantís, moitos incluso sin acudir a externalización o fixemos con medios propios, fixemos un esforzo inversor importantísimo, porque ademais contamos con máis recursos da propia Diputación, porque en vez de mandar os 300 famosos 1.000 euros, nos manda para obras anualmente máis de 700.000 euros, que ademais agora as baixas as podemos reinvertir outra vez en obras en Tui, e non como pasaba antes, que as baixas pasaban a libre discreción por parte do presidente da Diputación e as asignaba quen quería, e agora se fai un reparto equitativo en función da poboación e do grado de dispersión. E eu creo que o fundamental para sentar a xente no rural é que, repito, que as infraestructuras, os equipamentos e os servicios estén nas mellores condicións posibles. Mire, falaba vostede e me botaba en cara como se había gastado moito diñeiro na humanización da estrada de Caldelas. Mire, nos humanizamos esa estrada, que por certo é a única estrada provincial que ainda estaba sin humanizar. Fixemos unha labor importante para garantir a seguridade dos peóns nesa rúa, e vostedes levan como candidata a unha persoa que curiosamente fixo o contrario, recolleu firmas porque entendía que os carriles de circulación eran demasiado estreitos e pedía que os carriles de circulación se anchearan e se reduciran o paso de peóns. Esa é a mentalidade, ese é o proxecto de futuro que teñen vostedes para as parroquias e para a seguridade viaria no rural. Un momentiño. Si queren facemos unha segunda intervención breve, si a vamos a facer. Nos quedan 5 asuntos por tratar, non nos vai dar tempo, despois, se os parece, pactamos de que falamos, vale? Agora, si, señor José Ángel, por alusións, e facemos unha segunda intervención. Bueno, gracias por recoñecer que o Partido Popular fixo tantos equipamentos e o saneamento, gracias a gobernos do Partido Popular. Decía que pediu
está en contra dos veciños. A seguridade viaria en Caldelas son 310 veciños. Esa é unha obra da Diputación. Meteron 100 millóns das antiguas pesetas. É un auténtico despropósito, volvo a repetir. Pero é que parece que vostedes foron tan rigurosos na xestión que perderon a subvención das luminarias de Areas. Non se acorda? As luminarias de Areas. Perderon a vostede. Perderon a vostede por desidia. E a sinalización das parroquias do ano 2015 conseguido. O sea, do 15 ao 18, quen gobernou? E que parece que todo o mundo se olvida. Son 110.000 euros e 70.000. Se os sumamos, pois sí que se poderían facer moitísimas cousas nas parroquias. Señor Padín. Bueno, nós temos un programa específico para cada unha das parroquias. Eso é a prova da nosa preocupación e de que teníamos que cada parroquia tiña que poder analizar que é o que Converxencia 21 pretende facer nela. Hai que dicir unha puntualización moi importante, un problema estructural. Tui ten 8 millóns de euros de orzamento e Valencia do Miño ten 21 millóns de euros de orzamento. Os recursos son moi escasos. Compre suprimir as diputacións, modificar o sistema organizativo da administración española para que os concellos poidan ter recursos en condicións para atender as parroquias. Non hai máis que ver as freguesías portuguesas e ver as nosas parroquias. O sistema español, o diñeiro non chega ao territorio. Quédase polo camiño en aparellos clientelares dos grandes partidos nas diputacións provinciais. Algúna intervención máis sobre as parroquias? Señora Núñez. Bueno, nos entendemos que teñen que ser os propios veciños os que gobernen, os que decidan onde queren por un punto de luz, onde asfaltar, onde hai que limpar, etcétera, etcétera, porque os veciños son os que mellor coñecen as súas necesidades. Nos defendemos por iso os consellos parroquiais. Non nos extraña que o Partido Popular defenda recuperar a figura do pedáneo, porque foi do que se serviu durante décadas para a súa rede clientelar nas parroquias, para pedir o voto. Como non o van querer? Nos, repito, entendemos que as parroquias teñen que ser democráticas e teñen que decidir elas o que precisen, sen pedir favores. Por certo, cando nos gobernábamos, houbo, de forma extraoficial, sen estar ben conformado, o que era un consello parroquial en Valdráns. O alcalde, señor Padín, non quiso reunirse con eles e non hai nada máis antidemocrático que negarlle a voz dos veciños. Outro tema, a licitación do servicio de limpeza viaria, aprobáronse os pregos, quitando dos pregos a limpeza das parroquias por exigencia do señor Padín e do PP, que entón eran oposición. Ben, unha palabra. No, solo entón, decir que a señora Núñez pediu perdón por a seguridade viaria en Caldelas, e o sabe, en algún dos seus mítines, co cal acaba de decirme algo que eu descoñezo. Iso non é o erro verdade. que converteron nesa parroquia. Non, Creo que debemos continuar o debate porque queda moi pouco tempo. Non, pero quero contestar porque aludiu a mí. Bueno, o mellor o erro foi do goberno actual que non supervisou esa obra. Creo que os cidadáns teñen dereito a saber que opinamos sobre os asuntos. É unha obra da Diputación. E debemos continuar. Aportación municipal 20%. Bueno. Pois humanicen vostedes a estrada autonómica que estén bastante máis pelico nesa. Vamos a deixalo aquí. Con 100 millóns se fan moitas cousas, Lles propoño o seguinte, nos queda servicios sociais e emprego, nos queda política cultural e deportiva e nos queda a vocación turística de Tui e faltan 15 minutos e quedan tres cuestións de carácter casi político que a mí me gustaría plantexarlles como pregunta directa no final do debate. Eu non sei por que se por cal decidirnos, pero lles parece servicios sociais, turismo. Eu creo que o turismo é fundamental. E o deixamos aí. Eu diría servicios sociais, pero bueno. Eu fago que vostedes me digan. Eu diría o seguinte punto turismo e si me gustaría esas tres últimas cuestións preguntarías a vostedes. Turismo lles parece? Están todos de acordo? Ou os servicios sociais, non sei. Digan vostedes. Turismo por maioría. Ben, pois turismo. Neste caso, falamos da vocación turística da cidade fíxense, a pregunta é moi concreta, non, o digo para que non se estendan demasiado. Que tres medidas tomarían vostedes en primeiro lugar no ámbito turístico? Tres medidas, me valen dúas, se non teñen tres. Pero tres, é dicir, que sexan vostedes moi concisos. Señor Alonso. Tres medidas que son absolutamente necesarias. A apertura permanente da Oficina de Turismo. Hai que lembrar que en un ano e 7 meses que leva este goberno en Tui, 10 meses estivo a Oficina de Turismo pechada. Dende xaneiro a abril do ano pasado e dende xaneiro a abril deste ano. Colocación dun panel digital na rúa que está pendente dentro do Plan Concellos de 2016. Era unha demanda que nos solicitamos á Diputación para poder ter información cando a oficina este pechada. E por último,
creo que é absolutamente necesario, promoción turística conxunta con Valença. E hai que lembrar que a Valença chegan anualmente 1,5 millón de visitantes, e por iso necesitaríamos promocionarnos en Valença cun folleto conxunto. Suscribo la intervención del señor Alonso y creo que es importante el conseguir un convenio, un acuerdo con la diócesis para que la Catedral de Tui, ese monumento tan extraordinario que tenemos en la ciudad, pues tenga un horario más amplio. Es decir, es un lugar de visita obligada, hay muchísimo turismo, hay muchísimo peregrino y por tanto tenemos que conseguir una amplitud en el horario matinal y por las tardes. Eso creo que es muy importante. Segundo, debemos cuidar muchísimo el tramo del camino portugués en nuestro territorio municipal. Tenemos que ser singulares en el tratamiento, en el cuidado, en el esmero, en la estética, en los servicios, bancos, fuentes, papeleras, y bien acondicionado y bien cuidado y bien mantenido. Es fundamental. Y tercero, creo que es muy importante la idea que llevamos de pivotar nosotros desde Tui el camino que una Santiago, Tui y Fátima. El camino que nosotros denominamos de la espiritualidad. Creo que es muy importante. Ya empieza a haber peregrinos de Santiago a Fátima, pero creo que ese camino es único y no hay costa. La costa es un invento que ha perjudicado directamente a Tui. El camino de la costa, no entiendo cómo la Xunta de Galicia y la Diputación Provincial han hecho una campaña tan exagerada a favor del camino de la costa. Y ha habido aquí un silencio total, un silencio cómplice de todas las instituciones de Tui, empezando por el Ayuntamiento. No lo entiendo, cuando es una riqueza que corresponde única y exclusivamente al camino tradicional que pasa por Valencia y Tui. Señora Núñez. Nos dirixiríamos este tema en tres direccións. Primeiro, temos a riqueza das parroquias. Falábamos antes da rehabilitación, catalogación e sinalización dos elementos patrimoniais que temos que promocionar. Tamén hai que buscar formas de colaboración con comunidades de montes para recuperar sendas que percorran o noso patrimonio arqueolóxico monte comunal, as mamas e os petroglifos. E toda esa riqueza nas parroquias pensamos que pode ser interesante dende o punto de vista turístico. En segundo lugar, temos tamén o Parque Natural, o nos entender pouco rentabilizado como reclamo turístico. E en terceiro lugar, a cidade histórica que ten todos os recursos porque está no espazo privilexiado como é o río, ten o lado da fronteira, pasa o Camiño de Santiago e ten algunha particularidade como, por exemplo, o legado xudeu. É dicir, temos todo por facer, temos todo a favor, todos os atractivos para que Tui sexa un destino turístico importante. Señor Padín. É moito que fixo o noso goberno municipal para mellorar o traballo turístico en Tui e para traballar en pro da súa profesionalización. Redactamos un plan director estratégico de turismo que haberá que implantar a partir do próximo mandato e que contempla por primeira vez na historia do Concello a contratación dun técnico de turismo e dun intérprete de patrimonio con carácter permanente, algo que tamén previmos nos orzamentos de 2018 que a oposición votou sistemáticamente en contra, e é a única forma de evitar que a oficina este pechada. É paradóxico que nos critiquen que a oficina está pechada aqueles que votaron en contra do orzamento que permitía que a oficina non estivese pechada. Necesitamos poñer en valor o legado xudeo e traballar para poñer en valor ese gran éxito da promoción turística de Tui que foi a entrada na rede de xuderías de España, tamén logro do noso goberno. A defensa do camiño portugués frente a todas as administracións, eu teño que dicir que lle dixen con bastante seriedade e con bastante firmeza a presidenta da Diputación en distintos foros que non podía ser esa promoción exclusiva do Camiño da Costa, e tamén teño que dicir que estou moi disgustado por ese enorme panel que a Xunta de Galicia puxo na súa delegación de Vigo, onde só se promociona o Camiño da Costa nun novo ninguneo a Tui, nunha nova agresión a Tui que ningún partido que non sexa como 721 poderá enfrentar, posto que todos vostedes teñen xefes en Vigo, en Pontevedra, en Santiago de Compostela e algúns de vos tamén en Madrid. Señor Enrique Cabaleiro. Bueno, suscribo as palabras en materia de turismo pronunciadas por Laureano Alonso, que foi un magnífico concelleiro de turismo. Se olvidaron incluso cousas que fixo el, como foi a reapertura do Centro de Interpretación do Camiño, que está na propia avenida Canónigo Baliño. Por certo, a avenida que deixamos un proxecto de humanización redactada, que encabe lembrar. Obviamente,
o turismo, nos vamos a fidelizar turismo e a ser unha marca turística se o noso espacio urbano está nas mellores condicións posibles, se o noso medio rural tamén está nas mellores condicións posibles, aí onde hai que volcar, como non pode ser de outra forma, pois os esforzos. Obviamente o camiño portugués é un grandísimo reclamo. Eu aquí concordo co manifestado tanto por Carlos como por Lidguedes, no senso de que primeiro hai que recoñecer que as competencias para institucionalizar o camiño portugués, os camiños son autonómicas, pero tamén é certo que a Diputación xogou un mal papel, e eu cando era alcalde incluso me queixei a Diputación por esta cuestión, e hai declaracións ademais públicas, que non me escondo nesta cuestión, e repito, Diputación e Xunta o camiño, están potenciando o camiño portugués pola costa e non lle están prestando a mesma atención ao camiño portugués tradicional. Pero penso que aí tamén temos que ser un pouco hábiles, e quero rescatar unha idea de Miguel Ángel Capón no senso que pedía que convertíramos a Tui na capital do camiño portugués, despois discurra por un lado ou discurra polo outro, que tamén temos que ir nese senso. E tamén, pois, que tamén hai que recoñecer o papel da Diputación, ainda que sea malo neste ámbito, que foi a creación da AECT, esa Agrupación Europea de Cooperación Territorial, que acerca os concellos como ente provincial, e ademais pois tamén que a creación da marca Río Miño. E eu creo que tamén dentro do ámbito de Eurocidade temos que facer un esforzo por unha planificación conxunta de políticas de turismo. Bueno, pois nos quedan 5 minutos, e eu agora lles vou a pedir brevidade. No, sí, perdón, intervir vostedes, disculpe. Bueno, pues aproveitando, suscribo todas as palabras do resto. Penso que o turismo é unha fonte esencial para o noso concello, pero que hai que facer unha redacción dun verdadeiro plan director de turismo que conte ca opinión e cas necesidades reales do sector. Actualmente se fixo a prisa correndo mediante un contrato menor e non vai a servir de moito. Así de claro. A externalización da xestión turística. Vostede non o leu, señor Fernández, como pode saber iso? Non interrumpa, por favor, continúe. Non interrumpa. Se me interrumpen, pois lógicamente perdemos os minutos. A externalización da xestión turística, porque esa consignación dunha plaza de técnico está de forma inadecuada. Eu que fun técnico de personal conozco perfectísimamente esa circunstancia. E por último, como terceira medida, o Camiño de Santiago é o obxectivo primordial. Temos o Ano Santo aí as vistas no 2021. É un fenómeno espiritual, cultural, pero tamén turístico. Ligar tamén Camiño de Santiago con peregrinación a Fátima, penso que descoñecer estas realidades, ambas teñen dimensión turística, pero non se poden mezclar. Temos que facer frente común, frente á presión que se fai do camiño pola costa, traballar conxuntamente cas localidades portuguesas e tamén cas localidades de Porriño e Mos, e, polo tanto, reafirmar o noso camiño portugués. Moi ben, gracias. Bueno, pois les decía, agora hai unha serie de cuestións que non quería deixar de tratar. A seguinte, eu pensaba que fora un pouco máis ampla, pero vendo a premura do tempo vamos a intentar tamén centrar moito. Lles preguntaba cal é a súa opinión da actual situación política. Por que lles fago esta pregunta? Bueno, pois porque nós que estamos en contacto con moita xente, bueno, pois considera que estamos nunha situación excesivamente tensionada. Eu non sei se vostedes o consideran así ou non, se creen que estas eleccións van a mudar esta situación política, e lles pido brevidade. Señor Padín, comeza vostede. Bueno, a verdade é que nos últimos meses houve unha tensión política enorme, é dicir, os partidos que quedaron na oposición en outubro de 2017 non foron capaces de asumir esa nova realidade absolutamente legítima e democrática, e a partir de aí a verdade é que se viviu unha realidade tremendamente crispada e tremendamente tensionada. Eu teño a esperanza e o convencimento de que a partir das novas eleccións a situación se tenderá a normalizar, e eu creo que todos debemos facer un esforzo por, dentro da lógica de discrepancia política e dentro da discrepancia, ser capaz de entendernos mellor, dialogar dunha forma moito máis constructiva, e, desde logo, por parte de Converxencia 21 non vai quedar. Os tudenses non merecen unha situación de tanto enfrentamento en donde non se pode establecer un diálogo fluido prácticamente para nada, e donde a atitude de algúns foi decir non por sistema, incluso a cousas que eran moi beneficiosas para a nosa cidade. Señor Cabaleiro. Bueno, concordo tamén en parte con a exposición de Carlos, no senso de que obviamente a situación da política tudense está moi tensionada. Eu creo que todos temos unha parte importante de responsabilidade. Eu creo que non se pode achacar esa cuestión da moción de censura
que aparte eu sempre o digo públicamente en todos os actos que estamos celebrando, e sempre o digo aos veciños, que foi unha cuestión totalmente lexítima, porque a corporación de 2015 saliu ca configuración que saiu, e obviamente pois foi unha maniobra lexítima porque non hubo pois, ni transfugismo nin estas cuestións, por tanto, hai que respetalo. Eu creo que despois se iniciaron algunhas derivas que foron as que tensionaron a situación, e a min eu pois non vou esconder a miña parte da responsabilidade, porque incluso se degradaron relacións persoais, que é triste, non? Porque en definitiva pois todos estamos aquí con un interés e con un objetivo común. Eu creo que temos que entonar todos na nosa responsabilidade pois unha especie de mea culpa. Espero obviamente tamén que a situación despois das eleccións obviamente mellore, e que a pesares de a nosa intención, e eu lle digo aquí pois ao actual alcalde, a Carlos, no senso de que incluso despois da moción eu creo que nós estábamos dispostos pois a axudar e a aportar, eu digo con total sinceridade. Ao mellor nos equivocamos todos, tempo hai para rectificar, e o gallá pois, bueno, despois do resultado das xerais pois, perdón, das eleccións municipais, pois isto entre nun ámbito e nunha dinámica radicalmente diferente. Señor José Ángel. Eu penso que a fragmentación sí que dificulta chegar a moitos acordos. Se ve que é unha corporación moi beligerante, chea de crispación, e que determina unha ingobernabilidade que isto fai que haxa un goberno de improvisación, de falta de planificación, de falta de previsión, e nos pois vamos a traer pois moito máis talante, ser máis dialogantes, ter ilusión, respeto e sobre todo humildade. Señor Abraham Alonso. Bueno, creo que a situación que se está vivindo no Concello de Tui desta tensión está provocada polo propio alcalde, o señor Padín, que en distintos foros e no propio pleno atacou a veciños, atacou a deportistas, meteuse cos xubilados. Eu creo que buscouse enemigos onde non sabía ca complicidade do Partido Popular. Eu creo que Tui ten que recuperar un goberno no que impere a sensatez, no que haxa un goberno que sexa cabal, sensato, e que sexa capaz de transmitir unha serenidade e unha xestión que de alguma maneira serene os ánimos e que leva a Tui por uns derroteiros totalmente diferentes a estes de crispación aos que nos levou o goberno do Partido Popular e que encabeza o señor Padín. Señor Diz. Sí, con todo el respeto, yo creo que el balance de esta actual corporación, que está a punto de finiquitarse, provocó preocupación en Tui, derivado de la crispación y del enfrentamiento de todos los grupos municipales, unos más, otros menos, pero es cierto que provocó preocupación. Y además el 70% de las intervenciones de hoy, de los que son miembros de la actual corporación, se refirieron en sus intervenciones a temas del pasado, a temas de estos 4 años. Solamente el 30% más o menos a temas de futuro. Por tanto, yo creo que tenemos que hacer todos un esfuerzo necesario para que se imponga, con el respeto debido a cada ideología política y a las legítimas aspiraciones que cada uno tenga, debemos implantar el diálogo, la tolerancia, el respeto y el consenso. Creo que tenemos la obligación moral de trabajar para los ciudadanos vecinos de Tui y no ir al ayuntamiento, no ir a la corporación para enfrentarse a nivel personal o a nivel político. Nosotros, desde luego, vamos con ese espíritu, vamos con esa intención y creo que entre todos podremos cambiar la situación y crear normalidad total de respeto y educación entre todos nosotros. Señora Núñez. Eu penso que esta situación ten que ver en como entenden algúns a política, non hai máis que ver a evolución política de algúns candidatos, por cantos partidos levan pasado. Un pode evolucionar, pode modificar posicións, pero pasar, como pasaron algúns en 4 anos por 3 partidos políticos, non pode responder máis que o oportunismo. Toda esta política de crispación, de circo, de política espectáculo, non hai máis que escoitar os plenos. Penso que tamén no tema dos plenos a responsabilidade do alcalde, que non sabe dirixilos. Nos entendemos que a política ten que ser unha política, e así intentamos facer este ano e pico de oposición, unha política constructiva, pensada en clave social, en clave humana. Bueno, se lles parece, lles dou unha última intervención. A última pregunta que nós teñamos previsto era preguntarles a cada un de vostedes por que queren ser alcaldes de Tui. Bueno, eu non lles vou facer a pregunta, lles vou dar un último turno para que falen vostedes do que lles pareza e que fagan unha última intervención dirixida a todos os veciños que nos están escoitando. Aquí sí vamos a respetar a orden de representación, se lles parece. E lles vou dar a cada un minuto, ou se lles parece ben, un minuto, o seu minuto para falar do que vostedes lles apeteza, dirixido naturalmente aos votantes que lles están oindo.
Por orden de representación, empeza vostede, señor Laureano Alonso. Bueno, creo que para calquera persoa que viva en Tui a máxima aspiración debería de ser chegar ao resilo destino da súa cidade, dos seus veciños. Para min, que nacín en Paramos e que agora resido na cidade, chegar a ocupar a alcaldía de Tui suporía un reto moi alto e ao mesmo tempo sería un acicate para traballar na defensa dos intereses dos meus conveciños e traballar sen límites para conseguir poñer a Tui no lugar que se merece. Señor Diz. Pues estas elecciones son muy importantes. Son unas elecciones que van a decidir una corporación que tiene que asumir unos retos trascendentales para el futuro de nuestro municipio. Son retos determinantes. No podemos seguir perdiendo años y años y años de avance, de modernización y de afrontar los retos que aquí se han hablado durante este debate. Por tanto, son unas elecciones que todos tenemos que tomar conciencia de la trascendencia que tienen. Todos vamos con la mejor intención y con la mejor buena fe. Son 6 candidaturas, 6 opciones, todas respetables, todas dignas y por tanto corresponde a los ciudadanos de manera libre y reflexiva decidir con su voto secreto el 26 de mayo quién debe ser el próximo alcalde, quién debe ser aquella candidatura con mayor número de votos. Muchas gracias. Buenas noches. Señora Núñez. Podo dicir algo antes de empezar o meu minuto? Sí. Eu, a pesar da opinión do señor Diz Guedes, vou a ler o que non, vou a lelo porque penso que é unha diferencia hacia os nosos veciños ter tempo, haber tomado tempo para reflexionar o que lles queres comunicar, non? Adiante. Bueno, eu quero ser alcaldesa porque o meu grupo político me escolleu para esa responsabilidade e síntome orgullosa e ilusionada porque temos un proxecto claro, moita xente detrás, apoiando, xente que se compromete, que pon tempo, esforzo, diñeiro para conseguir que Tui teña futuro. Despois da parafernalia da campaña electoral, dos mítines, das pancartas, das megafonías, das entrevistas e dos debates, despois da xornada de reflexión, chega o momento definitivo. Aí todo acaba e todo empeza, acaba o público, comeza o privado. Estamos facendo a escolla. É un momento íntimo que ninguén pode facer por nós. Coa nosa papeleta, o votar, incluímos moitas cousas, ideoloxía, desexos, preocupacións, pero sobre todo incluímos confianza. Entregamos a nosa confianza a un grupo político, esperamos que trate o noso voto, a nosa confianza co valor que merece. Por iso pedimos que no momento de votar, a hora de escoller a papeleta, pensen no BNG, nas veces que se viron defendendo as causas xustas, os sectores máis desfavorecidos, o medio ambiente, os servicios sociais, a escola pública, e se escollen a papeleta do BNG poden ter a certeza que esa confianza que vai nela vai ser tratada co valor que merece. Gracias, señor Núñez. Señor Padín. Eu sentiríame honrado se os cidadáns deciden que eu siga sendo o alcalde de Tui. Conversencia 21, en tan só ano e medio, demostrou que é un motor de transformación que precisa Tui. En circunstancias difíceis, xestionamos a catástrofe de Paramos, obtivemos grandes logros claramente visibles. A apertura da rúa Ourense, a entrada na rede de xuderías de España, o saneamento do mercado dos xoves. Este goberno aprobou rebaixas fiscais, baixando a contribución, suprimindo o imposto da plusvalía, porque queremos unha sociedade civil forte e máis diñeiro nos petos, nas carteiras de todos os contribuintes de Tui. Tamén impulsamos proxectos para o futuro de Tui, tal como expliquei no meu libriño A miña visión do futuro de Tui, que recibiron nas súas casas, e como ben descrito no programa electoral de Conversencia 21, o plan de emerxencias, o plan director estratégico de turismo, a auditoría enerxética, o concurso de ideas para a renovación da fachada fluvial, a relación de postos de traballo, a licitación da limpeza de edificios municipais, o diagnóstico e auditoría de xestión do Departamento de Urbanismo. Moitas gracias, señor Padín. Señor Cabaleiro. Pois para mí foi un imenso honor representar aos veciños e as veciñas de Tui durante 2 anos e medio, ser o alcalde deste magnífico concello. Tamén me sinto orgullosísimo de haber compartido o goberno con 4 organizacións políticas, Bloque Nacionalista Galego, Alternativa Tudense e Son de Tui, nestas eleccións Marea. Aquel foi un goberno cohesionado, leal, que aportou o seu humilde grano de arena para tratar de mellorar a calidade de vida dos veciños e das veciñas de Tui. Creo que foi unha xestión que iba na línea correcta e que non podemos finalizar porque se viu truncada finalmente pola moción de censura. Ese traballo que nos iniciamos en alguna medida pois outros o remataron, e o que lle pedimos ao conxunto dos veciños e das veciñas, se entenden que aquel traballo que se iniciou no ano 2015, aquel cambio político,
pois foi positivo para as súas vidas, que nos den de novo a confianza e outra vez nos den a oportunidade de poder volver a traballar, repito, para mellorar en definitiva pois a calidade de vida e os anhelos e as esperanzas de todos e cada un dos veciños deste concello. Gracias, señor Cabaleiro. E remata José Ángel Fernández Rodríguez do Partido Popular. Sí, pois o Partido Popular non é só unha opción, senón a mellor solución. Temos ideas, temos proxecto, temos un programa con 176 medidas plenamente executables para mellorar a nosa calidade de vida. Seremos un goberno serio, responsable, achegado aos veciños e entre todos conseguiremos ese Tui que ansiamos e merecemos. Seremos unha cidade con vida, con posibilidades e con futuro. Un futuro que debemos construir entre todos e soamente ca confianza dos veciños e o seu apoio o imos a conseguir. Moitas gracias. Quero agradecerles a todos vostedes. Non empezamos moi ben, pero creo que rematamos moi ben a súa presenza hoxe aquí. Quero saudar os veciños de Paramos. Non estiveron no debate, porque non quixemos que estiveran no debate, pero nos lembramos deles e lles enviamos un saúdo. E quero agradecer o traballo de todos os meus compañeiros. Duro, complicado e difícil traballo de hoxe, pero que creo que rematamos, bueno, pois con gran satisfacción. Gracias a Betty Rey, Javier Álvarez, Gaspar, en fin, a todos os que dun xeito e outro estiveron hoxe aquí traballando e fixeron posible este debate realizado para todos vostedes. Moitas grazas e que gaño mellor. Radio Municipal de Tui. Aquí telo todo.